Sí, vale. Sí. Ben, pois boa tarde. Imos comezar puntuais, a pesar de que sabemos que faltan algunhas de vos. Sí, esta sesión de tarde versa sobre os patróns de conducta de violencia sexual no ámbito cultural e nos medios de comunicación. E para iso contamos coa sorte de ter a Deisi Alcalde Monteagudo, educadora e presidenta da Asociación O Soño de Lilí, e á miña esquerda a Ana San Martín López, representante da Asociación de Xornalistas Galegas, non? Imos comezar. Sabedes que as vosas intervencións durarán media hora cada unha e despois imos poder falar, ter un pequeno coloquio, sí? Imos comezar primeiro presentando a Deisi. Deisi é axente de igualdade, mestra e activista, é especialista en educación primaria, concretamente na rama de música. E a educación e a igualdade na diversidade son, digamos que os piares, non, dos seus traballos, a base dos seus traballos. Ten diversas formacións en xénero e tamén en educación sexual. O seu é, digamos, unha acción tamén de rúa, non? E vinculado a isto, trasladámola a esa participación e a esa súa presidencia da Asociación O Soño de Lilí, non? Traballa non só na loita de todos os días, senón tamén formando, non? Tamén obradoiros, en palestras, en charlas. Unha deses elementos os que se vincula ao Soño de Lilith, que é o mellor varias persoas, se vos dedicades ou mellor si sodes espectadoras do ámbito musical, coñeceredes, é o festival a Mulleres Creando, non? Déixovos con ela e agardamos que aprendamos moito. Gracias. Bueno, antes de nada, moitas gracias por invitarme a min despois deste nivel, chegar eu un pouco complicado, non? Estou un pouco afónica, levo así unha semana, así que intentarei non falar o máis claro que poida. Bueno, entón, eu viña a falar un pouco, aproveitando que estou día a día con mocidade, sobre todo con rapazada de primaria, pero bueno, tamén teño contacto con rapazada de institutos, etcétera. Viña a falar un pouquiño sobre o tema de música, medios de comunicación, televisión, etcétera. Entón, gustaríame analizar algunhas das cancións que están pois agora mismo máis de moda, algúns anaquiños, para ver un pouco o nivel no que nos estamos enfrentando e como isto repercute na visión que temos na representación da violencia sexual nos distintos ámbitos. Bueno, para esta primeira parte escollín tres pezas. Escollinas recentemente, que son actuais, pero bueno, si nos remontamos anos atrás, dende Manolo Escobar, No me gusta que a los toros te pongas la minifalda, nos anos 80 estaba Loquillo la mataré, ou Radio Futura, é dicir, a violencia sexual e a violencia machista leva toda a vida, e non é algo novo nin algo que inventou o reggaetón, que isto é algo que quero deixar moi claro, porque a veces é moi fácil tirar de reggaetón, porque é moitísimo máis explícito igual que outros estilos musicais, pero é tamén o que máis se escoita pero a realidade é que no rock, no pop, no jazz, en calquera estilo musical podemos atopar como se reproduce a violencia sexual. Neste caso, a primeira canción que escollín chámase Diles, de Bad Bunny, non? Bad Bunny está considerado por El País, ou así decía en un titular, Bad Bunny, el gran poeta de la generación millennial. Non sei se se trata un insulto á xente que se dedica á poesía, se o insulto é cara a xeración millennial, que tamén tendemos moito esto, a pensar que a xente moza que non ten criterio, que non sabe do que fala, etcétera. Antes de poñela, vou a recitala, porque tampouco é que vocalice moi ben. Entonces, entre o reverb que levan e todas estas cousas, non se entende moito. Esta canción en concreto ten 543 millóns de visualizacións en YouTube nun dos seus vídeos, no vídeo oficial, non? A canción di: Deja el drama, ven y mama. Le abro las piernas en el balcón pa hablarte claro. Tú le metes cabrón. Me gusta como con la boca me pones el condón y te queda mejor mamá cuando no me pones nada. É dicir, non só son as referencias sexuais, sino tamén facendo apoloxía de non utilizar métodos de prevención de ITS, etc. Este bicho es tuyo, avanza y corre, ven y súbete en la torre. Vale, este é o vídeo. Abro las piernas en el balcón. Pa' hablarte claro, más tú le metes cabrón. Me gusta como con la boca me pone el condón. Y te queda mejor mamá cuando no me pones nada. Ese bicho es tuyo, avanza y corre. Ven y súbete en la torre. Vale. Esta é a primeira. Agora está moi de moda Bad Bunny por tamén unha canción que foi como a canción do verán, non? Que era Callaíta, non sei se a coñecedes. Non, algunha vez escoitarías Callaíta, ten 350 millóns de visualizacións, e di cousas como si hai sol hai playa, si hai playa hai alcohol, si hai alcohol hai sexo, e si es contigo mejor. É dicir, estamos outra vez dando por feito que o alcohol ou as drogas en xeral, que é algo positivo para ter sexo non consentido directamente, porque é o que está insinuando, non? Esta é a primeira da que vos quería falar. A segunda é Catro Babies, de Maluma, que, bueno, esta xa ten bastante historia, non? Maluma, sabedes que é un dos artistas que máis de moda está actualmente, ten un Grammy Latino, etcétera, etcétera. Estas cancións gusta, nada, son tres, pero gustaríame que despois comentárades como pensades que está feito. Eu teño a miña propia versión, pero, bueno, que pode dar para debate. Neste caso ten 900 millóns de visualizacións. 900 millóns de visualizacións. E di, siempre me da lo que quiero, chingan cuando yo les digo. Non sei, imagino que xa falaríades desto pola mañá, non? De sexo consentido, non? De quitar, primeiro, de ver o sexo como algo que hai que consentir en vez de algo que hai que desexar. E aínda por riba está sometida e cando chingan cuando yo les digo, ninguna me pone pero. Despois defíneas, por exemplo, dicindo dos son casadas, hai una soltera, outra media psico, e si non la llamo se desespera. Bueno, perpetuando este rol de que as mulleres estamos tolas, que esto de mi ex estaba loca, non? Que se repite moito. La primera se desespera, se encojona si se lo echo fuera, la segunda tiene la funda y me paga pa que se lo hunda, la tercera me quita el estrés, polvos corridos siempre echamos tres. Siempre me dan lo que quiero, chingan cuando yo les digo, ninguna me pone pero. Dos son casadas, hay una soltera, la otra medio psycho, si no la llamo se desespera. La primera se desespera, se encojona si se lo echo afuera. La segunda tiene la funda y me paga pa' que se lo funda. La tercera me quita el estrés, polvo corrido siempre echamos tres. Vale, se vos fixades, aínda por riba, eles están sentados nunha mesa, elas con pouca roupa, moito ouro e servíndolles. Non sei se vos fixaches tamén nos videoclips, porque este en concreto púxeno xa non pola letra, porque a letra, bueno, é un pouco máis do mesmo. Pero sí que me sorprende este videoclip. A canción é de Nicky Jam, Hasta el amanecer, destas tres é a que máis visualizacións ten o videoclip, que ten 1417 millóns de visualizacións, que non sei se sodes conscientes da cantidade que é isto en YouTube. E a letra, bueno, di como tú te llamas, no lo sé, de dónde llegaste ni pregunté, lo único que sé es que quiero con usted quedarme contigo hasta el amanecer. Oye, mamacita, tu cuerpo y carita, piel morena, lo que uno necesita. Mirando una chica tan bonita y me pregunto por qué anda tan solita. Esto de que as mulleres sempre andamos solas, esto sabedes de que vai, non? Unha vez iba pola rúa, ademais estábamos indo catro compañeras da asociación dunha cena, e o chico, claro, non se esperaba que as catro feministas, que eso xa é mala sorte, dunha tirada, catro feministas, e di, ¿a dónde vais tan solitas vosotras cuatro? Quedámonos así, dixenlle, pero ti sabes contar? Un, dous, tres, catro, ti con canta xente vas ti? O que estás solo eres ti. A ver se vas a salir correndo. Claro, quedou así como dicindo, Estas, sí, que tiveches mala sorte, acabamos de sair dunha reunión feminista. Pero isto é algo que sigue presente. A miña nai que intenta ter unha perspectiva formada, porque non lle queda outra, escoitarme todos os días. E outro día fun a Madrid e dime, e que vais las dos solas? Pero que eso temos aí moi metido, porque estamos solas. Se fora con un chico non iríamos os dous solos, iríamos dous. E bueno, ademais desto, creo que vos fixedes sobre todo no videoclip, porque chama moitísimo a atención, porque é un claro caso de acoso. Unha chica que está sola, esta sí que está sola, nunha lavandería, por suposto, el está continuamente, invítovos a que o vexades entero, continuamente, unha vez detrás de outra, insistindo, tocándoa, acercándose a ela, ela apartándose, mirando o móvil, incómoda. Isto é o máis normal do mundo. E ao final de todo ela gústalle que el o estea acosando. Fixádevos ben no... Ah, bueno, el, outro dato máis, el está borracho. Tambaléase mentre se acerca a ela. Cómo tú te llamas, yo no sé de dónde serás, te pregunté. Lo único que sé que quiero con usted, quedarme contigo hasta amanecer. Óyeme, mamacita, tu cuerpo y carita, bien morena, lo que uno necesita. Mirando a una chica tan bonita y pregunto por qué anda tan solita. Vale. A verdade é que a mí ponme os pelos de punta ver isto, a normalización que hai da violencia sexual, do acoso, como unha parte máis de ligar, non? Pero como tampouco quero vir aquí de que todo está fatal, o que quería ensinar é que a música é unha arma moi potente feminista tamén, como estamos sempre dándolle o reggaetón, eu puxen estas porque a verdade é que o que máis se está escoitando entre a mocidade, pero bueno, que vamos escoitamos a Melendi é igual de machista ou máis. Alejandro Sanz, sin ir máis, non fai falta, porque tamén é moi fácil ver o que non é tan cercano, é moi fácil velo como algo negativo, non? Sin embargo, o que vemos dende outra perspectiva é máis fácil de analizar como machista. Pero por eso mismo quero coller unha peza de reggaetón tamén, pero que utiliza o feminismo como arma, non? O primeiro grupo é Chocolate Remix, que nesta canción, por exemplo, fala de acoso, pero para que vexades que se pode utilizar cancións tamén non só de reggaetón, sino con contido explícito sexual sin ser ofensivo. Invítovos a que busquedes a Chocolate Remix e algunhas das súas cancións que fan reggaetón lésbico, e falan tamén, incluso falando de maneira sexual e de actos sexuais, falan de empoderamento, de liberdade, etcétera, etcétera. Entón, nada, que escoitedes un rato e xa veredes. Este, por exemplo, fala contra o acoso nas discotecas, etcétera. Un trago en la discoteca, él me ofrece otro llamándome muñeca, le digo gracias, prefiero la boca seca. En la playa me están dando jaqueca, quiero estar bailando y bebiendo con amigas, no te di lugar, socio, para que la sigas. Ya te he pedido con las buenas, papi, que no me persigas, te está ganando un patadón en la barriga. Bom, suena el reggaetón. Vale, esta é a primeira. Para que vexades que ten ritmo, que ten unha mensaxe tamén moi potente. A segunda chámase Privilexios masculinos. É de Viruta F2M, que é un chico trans, que é moi activista e moi feminista, e o que fai é analizar a masculinidade tóxica, crea novos patróns de masculinidades non tóxicas, non? Tamén é un cantante que vos invito a que escoitedes tanto a nivel musical como nunha charla, porque fala perfectamente, é unha cousa que me gustou moito, falando isto de acoso nas rúas, etcétera, que dixo que a primeira vez que se sentiu que socialmente era un chico, que foi un día ás 12 da noite indo por un descampado para a súa casa sin ter medo. Ese día dixo, xa sei o que sinte un home. Porque levaba toda a vida sabendo que era cruzar un descampado sentindo medo, e dicía, e teño xa teño un privilexio, pero que el non quere vivir con esos privilexios, el quere desmontalos. E por eso este canta rap. Disfruta del espacio como un león disfruta pasear. Sin andar acompañado, salir por barrios chungos, cruzar los descampados, sentirte rey del mundo tocándote las pelotas, tratar a las mujeres como si fuesen idiotas. No hay techo de cristal que te resista, eres el responsable de un lenguaje tan sexista, protagonista de toda la historia, pues todos serán hombres desde que tengo memoria. ¿Qué quieres que te lo ponga por escrito? Ya que los privilegios masculinos son un mito. Puedes salir 2 días con la misma ropa puesta, tienes que conciliar solo el trabajo con la siesta. Sin comparar tu ingenio con procesos hormonales, llegas a lo más alto y cosas oficiales. Tú eres beneficiario de tus órganos sexuales, estás justificado por causas naturales. Nunca fregaste el baño si tuviste alguna hermana. Los hombres con los años, más guapos con las canas, dueño de la palabra con discursos aprendidos a opinar sobre tus piernas o de cómo te has vestido. Vale. Diferencias, pois que falábamos de 900 millóns de visualizacións, de 1400 millóns de visualizacións. Neste caso, Chocolate Remix, esta canción que puxen antes tiña 134.000 visualizacións, Privilexios Masculinos de Viruta estuvo en 33.000 visualizacións, que claro, ao lado das outras son un pouco ridículas. Estes dous grupos que veñen agora, que non é Miss Cafeína, puxen mal que outro grupo Miss Cafeína, é Miss Bolivia, que canta Paren de matarlos, Paren de matarnos, e Rebeca Lane Ni Una Menos, esta sí que teñen máis visualizacións, de feito, Miss Bolivia ten 4,7 millóns de visualizacións. Pero aínda así é moito menos do que falábamos antes. E tamén utilizan a música, o reggaetón, etcétera, como armas feministas contra a violencia machista. Quisiera tener cosas dulces que escribir, pero tengo que elegir y me decido con la rabia. 5 mujeres hoy han sido asesinadas y a la hora por lo menos 20 mujeres violadas. Esto que solo es un día en Guatemala, multiplícalo y sabrás por qué estamos enojadas. No voy a andar con pinzas para quien no entienda que esto es una emergencia y estamos preparadas. No tengo privilegio que proteja este cuerpo en la calle, creen que soy un blanco perfecto, pero soy negra como mi bandera y valiente en nombre mío y en el de todas mis bisabuelas. E por último, que imagino que xa coñeceredes a Sés, que tamén utiliza a súa música para pois, coa causa feminista, etc. Bueno, pois hasta aquí a parte de música, despois podemos falar un rato dela, de como a música ao final o que fai un pouco reproducir o modelo que temos, non? Moita xente culpa, non? E di, pero como pode ser que cheguen estas letras? Bueno, chegan estas letras porque é a forma de actuar dunha gran maioría, a forma de pensar, e ni siquiera nos asusta porque témolo tan interiorizado, tan normalizado, que non reparamos nela, non? Igual que non reparábamos cando escoitábamos tendría que besarte, desnudarte, pegarte e logo violarte hasta que digas sí, etcétera, etcétera. Esto por unha parte a música, e por outra solo quixen traer un fragmento dunha serie que, así como a música penso que actúa sobre todo na xente xoven de maneira moi potente, penso que todavía ten máis potencia a televisión. E dentro da televisión hai unha serie que leva 12 anos, que é a comedia máis vista da televisión, da historia, con capítulos que superan os 5 millóns de espectadores, que eso, 5 millóns de espectadores en televisión é moitísimo, e que eu, como mestra, son consciente de que son consumidores e consumidoras rapazada de 6 anos para arriba. Chámase La que se avecina. Vale. La que se avecina é Bueno, unha comedia, utiliza humor negro, etc., e podemos gustarnos máis ou menos, eu a veces tamén a miro, bueno, porque a verdade é que ten algunhas cousas graciosas e tal, pero unha cousa é que mire unha persoa adulta e outra cousa é que o mire un neno, unha nena de 6 anos ou de 14, porque, por exemplo, este fragmento que vou a poñer de La que se avecina, sen entrar nos insultos que despois repiten, porque vas polo patio e escoitas putón, gañán, porque é o que se insultan entre uns dos protagonistas. E isto leva anos xa nos patios. Que a xente xoven, sobre todo nenos e nenas, son incapaces de entender o que é humor do que é un patrón a seguir. E moitas veces Antonio Recio, que para nós é o antiheroe que podería haber neste país, ao final para moita xente, o que fai moita xente xoven é repetir estas condutas e dalas por boas. E por iso vos vou a poñer un anaco. Dos guarrillas. Coge tu copa y saca al depredador que llevas dentro. Vale, primeiro, que dos guarrillas. Coge y saca al depredador que llevas dentro, vale. Hai dúas rapazas, están nunha discoteca, el acaba de divorciarse, non se lle ocurre outra cousa que ir con outro amigo, el, Enrique, o da corbata, é como a parte máis estable desa amizade, non? Non sei si, bueno, imagino que a maioría xa coñeceredes, pero vou explicando por si acaso. El é concejal de un concello, é unha persoa seria, outro é mayorista, e non limpia pescado, sí. É racista, homófobo, transfobo, bueno, todo o que pode ter, non? Son demasiado guapas. Están completamente fuera de nuestro alcance. Ya veremos. Hola, soy Antonio Recio, mayorista no limpio pescado. ¿Qué dices? No lo digáis, Paula y Marta, Susana y Patricia, Carmen y Mónica, Rocío y Macarena, Angelines y Miriam, Encarna y Paquita. Pero bueno, ¿nos vas a recitar todo el santoral o qué te pasa? No, pues dime ya cómo os llamáis. Enrique Pastor. Disculpa su brusquedad, es que está desentrenado. Se está divorciando. La he dejado yo. Sí, claro, claro. Estoy buscando a una más joven, que no es que vosotras estéis en la flor de la vida, pero vamos, de lo que hay por aquí sois lo más potable. Tú sí que sabes Bueno, este é obvio, non? O comentario que fai, vale. Sabes conquistar a una mujer, ¿eh? Gracias. ¿Has visto? ¿Y a qué os dedicáis? Yo soy concejal. Ay, esta canción me encanta. Vamos a bailar, por favor, anda. ¡Hala! Ya las has espantado. Las has espantado tú, les has llamado viejas. Va, da igual, esas en 5 minutos están en el bote. Antonio, ¿qué haces? Ayudarlas a que se relajen un poco, que están muy bordes. ¿Se puede saber qué les estás echando? Homeopatía. Antonio. Burundanga. El suero de la verdad. Van a hacer lo que nosotros queramos. Dominaremos su mente como los caballeros Jedi. Estate quieto, que eso es delito. ¡Déjame! Atención, porque a parte estable mentalmente non lles di que vas a facer, violala, non, di eso es delito, eso é o que lle importa, que é un delito. ¡Hombre! Fardaremos delante de Berta de que hemos ligado y al día siguiente no se acuerdan de nada. En tu caso les estamos haciendo un favor. Que no me da la gana, que acabamos en la cárcel. Hermosas, pero míralas, están buenísimas. Sí, está claro que están buenísimas, ya lo veo, no estoy ciego. Pero cuando ligue con alguien quiero que esté en pleno uso de sus facultades mentales. Bueno, pues nada. Nos acabamos la copa y nos vamos. Venga, chin chin. Una vez te convenzo de algo. Disfrútala, que es la última. ¡Qué horror! Si a la gente le puede gustar esto. Voy al baño. Soso eres. Vaya, todavía sigues aquí. Sí, estaba vigilando vuestras copas para que no os las quiten. Hay mucho gorrón con la crisis. Vaya, mira qué amable. Eres todo un caballero, ¿eh? Sí. Bebed, bebed, estaréis deshidrataditas. Oh, te suda el canalillo. Oye, ¿por qué no te vas un poquito a la mierda, tío? Que eres un babas. Ya cambiaréis de opinión. Eso que pasa dunha escena a outra, de repente non quere estar con eles. Imaginádevos que isto está vendo un rapaz de 12 anos ou de 14 anos e que ve que a burundanga fai esto, que ti pasas de ser alguén que non quere estar contigo, de repente que todo é risas, todo é que lle gusta, etcétera. ¿Quién vende el marisco más fresco de España? ¡Antonio! ¿Y quién nos tiene loquitos a los dos? ¡Antonio! Venga, venga, un besito aquí. Y otro aquí. Y ahora entre vosotras. ¡Oh, que se oya la burundanga! Camarero, champán para estas chicas. Paga mi amigo. Sí, pago yo. Buen delfín. ¿Yo por qué he dicho que pago si no quiero pagar? ¿Qué me está pasando? Antonio, Me has drogado a mí también. ¿Yo para qué? Eso es el pedo de whisky que llevas. Si solo le he pegado 3 sorbos. Bueno, pues se te habrá subido. Como no bebes nunca. Venga, dale un besito a mi amigo, que está muy triste. ¿Esto qué es? Vale, acaba eso, bueno, despois hai outra escena, e o seguinte que se ve deles é que aparecen na cama desnudos. ¡Oh! Las guarrillas de la discoteca y vestidas. Contigo no ligo ni drogándolas. ¿Y qué hace aquí una tortuga? Fixádevos como normalizan a violación. Contigo no ligo ni drogándolas. Pues las llevaríamos al zoo. A ver si van a estar muertas. Pues espero que no, porque sería un homicidio negligente. No, mira, respiran, se les mueve. Porque sería un homicidio negligente. El sigue coa parte de lei, de que podemos meternos nun lío, non está pensando nin si as violaron, nin si que lles pudo pasar, nin nada. Los pechotes. ¡Que no toques! Madre mía, la que me va a liar, Araceli. ¿Dónde está? ¡Qué descontrol! A ver, seamos positivos. Lo importante es que la burundanga esta funciona como Dios. Tengo otro plan genial. No. Madre mía, cómo nos vea alguien. ¿Qué va? Si en esta comunidad los únicos que madrugamos somos tú y yo. Están catatónicas. Te has pasado con la dosis. Lo que me dijo el mono. Bueno, 2 o 3 gotas más. Pero mejor, imagínate que se despiertan en tu casa. O imagínate que se mueren. ¡Buena mía! ¿Qué tal? ¡Vaya mandanga con la burundanga! Pero va. Vai un veciño, bueno, en este caso o xardiñeiro, se encontra con el e se vaya mandanga la burundanga. Como si nada, ¿no? ¡Baja la voz! ¡Otro mes que no cobras! Deberíamos llamar a un médico. ¿Qué va? Si esto es un resacón. ¿Pero cómo la vamos a dejar en el columpio? ¿A ti se te ocurre algo mejor? No. Pues ya está, las dejamos aquí tranquilitas y cuando se despierten, que se pillen un taxi. Ah, sí. Pois así rematou. Deixándoas alí. Esto é o que consume, aparte de calquera persoa que teña sintonizada Telecinco ou FDF, porque non nos olvidemos de que está casi 24 horas ao día esta serie de televisión, ao mediodía, pola noite, todas as noites, por eso de que, bueno, que a partir das 10 da noite, non é horario infantil, asegúrovos que se quedan para ver la que se avecina ou o día seguinte mírana en internet, etcétera. E se non, ás 3 da tarde están botando, ás 3, ás 4, aparte polas noites, todas as noites. Entón, bueno, nada, eran dous exemplos para que vexades un pouco, analizando algúns puntos como son a música ou a televisión, como se normaliza a violencia sexual, como parece, porque para min por eso digo que ten máis peso, porque ao final a música ti preguntas e saben que está mal, pero non acaban de entender moi ben a letra, escoitan o ritmo, pero aquí é contenido puro de a historia, é o que está pasando. Están vendo que a burundanga tampouco é para tanto, porque é unha resaca mal feita, e, bueno, que hai que ter cuidado despois de deixalas nun sitio, non pasa nada, e aquí sin máis problema. Bueno, si queredes agora que fale a miña compañeira, despois podemos no debate profundizar acerca destos temas. Ben, pois graciñas, Deisi, por mostrarnos estas caras tan visibles da moeda e por visibilizar tamén. Pasamos agora á seguinte intervención. Ela é Ana San Martín. Ana comezou a súa andaina na prensa escrita, concretamente en La Voz de Galicia, pero pronto se introduciu no xornalismo audiovisual, non? Desde 1995 é xornalista de La Voz de Televisión de Galicia. En 2015 foi guionista da serie documental Muller para a Televisión de Galicia e quizáis coñezades tamén algunhas outras series documentais ou algúns outros traballos documentais nos que ela participou coordinando ou sendo membro do equipo de investigación, non? En 2007 participa como relatora no primeiro Congreso Internacional sobre Violencia de Género celebrado aquí en Santiago. Vemos que en 2016 é a responsable de investigación da película documental sobre el caso Asunta e tamén en 2018 formou parte do equipo que investigou tamén. é que realizou, digamos, o documental sobre o caso Alcàsser en Netflix, non? É moi recente, quizáis tamén poidamos introducirnos un pouco máis, non, no que foi ese documental. Forma parte da asociación, non sei se é asociación? Sí, é asociación. De xornalistas galegas. Desde a súa fundación, un colectivo de mulleres que busca principalmente ser xornalistas e facer xornalismo buscando unha perspectiva feminista por e dende ese xornalismo feminista, non? Deixámosvos con ela, que nos, a ver que nos ten para contar. Grazas. Bueno, grazas ao Consello da Cultura Galega e grazas a vos tamén por estar esta tarde aquí e concedernos o privilexio de escoitarnos. Eu creo que non hai nada que lle guste máis a un xornalista ou unha xornalista que dar unha primicia, e resulta que o destino quixo que hoxe, como representante de xornalistas galegas, poida darvos esa primicia, porque o grupo As Mulleres na Opinión de Xornalistas Galegas da asociación á que pertenzo, coordinado polas compañeiras Claudia Morán, Susana Rois e Ana González Liste, acaba de recibir o premio Comunicar en Igualdade, outorgado pola Secretaría Xeral de Igualdade por un traballo xornalístico que se titula As mulleres na opinión, un elefante rosa no medio das redaccións. Esta é unha reportaxe que analiza os artigos de opinión publicados durante o ano 2018 nos 7 principais xornais galegos, en o que se conclúe, como seguramente intuídes, que entre as voces opinadoras o predominio masculino é de 7 homes por cada muller. Entón, bueno, inda que o que imos falar agora, sempre cando falamos de violencia sexual temos que falar de algo negativo, isto para nós é algo positivo porque os movementos asociacionistas que se están producindo no eido da comunicación, das mulleres da comunicación, pois están dando os seus froitos e creemos que, aínda que é negativo o que imos analizar, se están producindo cambios, non? Cando eu incido moito cando empezamos a falar, bueno, cando nos dan voz as mulleres xornalistas falando de violencia de xénero, de violencia sexual, de prostitución, sempre incido nunha idea, e ao mellor son un pouco pesada, e ao mellor pola mañá tamén falaste desto, non? Entón sinto ser repetitiva, que é o papel dos medios de comunicación como axentes socializadores. Ben, está clarísimo que a través dos medios de comunicación os integrantes e as integrantes dunha sociedade aprenden as normas, os valores, as actitudes, os comportamentos que deben adoptar para poder integrarse dentro dese grupo social. Evidentemente, os roles de xénero veñen ditados por eses axentes socializadores, como debemos comportarnos ou como debemos incluso sentirnos por ser mulleres ou como debemos comportarnos e como debemos sentirnos por ser homes. Os medios de comunicación non son os únicos axentes socializadores, eso é evidente, xa o sabedes, están a familia, os grupos de iguais, está a escola. O que ocorre é que na segunda metade do século XX si é certo que se produce un fenómeno cultural moi significativo que é a revolución do eido das comunicacións ou do mundo das comunicacións. E esta revolución ten un impacto tremendo xa non solamente pois na nosa vida social ou incluso na vida profesional, senón na vida íntima de cada un de nós e de cada unha de nós. Aquí deberíamos de marcar un capítulo aparte no que eu non vou entrar, que son internet e as redes sociais, claro, porque ela falou, por exemplo, de contidos de música, de ficción, eu vou falar de medios xornalísticos, pero evidentemente o internet e as redes sociais son espazos de ocio, de intercambio de información que están contribuindo a esa construción de identidade de xénero ou a construción da identidade dos mozos e das mozas, non? Pero non é o meu terreo e ademais a iso deberíamos dedicar unhas xornadas aparte. Eu o que vou falar é dos medios de comunicación que entendemos como tal, prensa, radio, televisión, e que teñen unha especificidade con respecto a internet e ás redes sociais, e é que se supón que eses contidos, os contidos que nós emitimos a través de unha televisión ou os contidos que van na prensa, están regulados por unha lei, por unha normativa, e ademais os profesionais e as profesionais que traballamos neses medios se supón que ten, eu digo se supón, porque sí que existen, pero ao final non as respetamos, unhas normas e unhos códigos deontolóxicos os que temos os que nos debemos, non? Tendo en conta pois que ese magma ou ese contexto sociocultural é o que nos di como debemos de ser como mulleres e como homes, podemos determinar que os medios de comunicación cumpren un importante rol no proceso da sexualidade humana. Vale. Eu escollín esta foto e non a escollín por casualidade, sino para dar ese punto, digamos, positivo. Por qué? Porque creo que sí que estamos asistindo a un proceso transformador dentro dos medios de comunicación. É dicir, cando falamos de violencia sexual, como veredes, facémolo mal, pero ao abeiro do 8M, naceron moitos colectivos como o noso, como xornalistas galegas, en España e fora de España. Nós tivemos un encontro en Madrid con las periodistas Paramos e alí coñecemos a compañeiras de Murcia, de Canarias, de Valencia, de Cataluña. Todas elas estaban nun proceso máis ou menos similar. Algunhas xa se constituíran como asociación, outras non. Plumas Moradas de Bruselas, por exemplo, eran xornalistas españolas que están traballando en Bélxica e que se uniron, e todas elas perseguían o mesmo que perseguimos nós, é dicir, esa transformación social impulsala dende dentro dos medios de comunicación. Entón, eses axentes socializadores creo que están cambiando e aí sí que temos que ser un pouco positivos e imos ver como estamos cambiando ou como están cambiando, non? Xornalistas Galegas constituíuse, como vos digo, o abeiro de o 8M do ano 2018, non? O obxectivo que temos é cambiar a mirada, non solamente cando falamos incluso, cando se fala de xornalismo e de violencia de xénero parece que estamos falando de como tratamos a violencia de xénero, como tratamos a prostitución. Non, a revolución ou a transformación é tan profunda que o que nós perseguimos ao final é cambiar a axenda mediática, é dicir, que os contidos non sexan eminentemente masculinos, que o fútbol ou outro tipo de deportes que destinados preferentemente ao consumo masculino non ocupen tanto tempo de información, tanto nas escaletas como nos xornais. É dicir, cambiar a mirada e a perspectiva dende dentro, non? Unha cousa é o que se define como violencia sexual e outra cousa é o que dentro das redaccións se contempla como violencia sexual. Que é o que quero dicir? Que a violencia sexual, por exemplo, esta é unha definición da Organización Mundial da Saúde, todo acto sexual, tentativa de consumar acto sexual, comentarios e insinuacións sexuais non desexados, accións para comercializar ou utilizar de calquer outro modo a sexualidade dunha persoa mediante coacción por outra persoa. É dicir, é unha definición ampla que recolle moitas formas de violencia sexual que supoño que estaríades falando de elas durante esta mañá, como son, por exemplo, a trata de seres humanos ou a pornografía. Pero, cando nós estamos dentro dunha redacción, cales son os estereotipos machistas que imperan nas redaccións? Eu non estou falando de casos concretos, por exemplo, evidentemente nós como xornalistas e formando parte deste colectivo temos estes clichés ben claros, pero eu falo de generalidades, non? Que se conceptúa como violencia sexual no discurso mediático? Vale. Por exemplo, a prostitución é violencia sexual. A prostitución é violencia sexual, vale. Botade unha ollada, por exemplo, a este artigo do Diario de Almería. Esto é do día 9 de novembro, quero dicir, hai 3 días, non é do ano 1998. La prostitución vuelve a Artés de Arcos antes de que finalicen las obras. Policía y ayuntamiento trabajaron para liberar al barrio del oficio tras petición vecinal, aprovechando la adecentación mediante las obras. Oficio, non? Xa non solamente é que non se especifique ou non se faga unha mención expresa á explotación sexual ou violación sexual, sino que aparece esta referencia coñecida por todas, non? Quixen acompañar o texto porque de verdade que non ten perda. Este barrio, que está muy densamente poblado, tiene un problema desde hace mucho tiempo, y es que existen prostitutas de diversas nacionalidades que operan en la calle y están creando un problema porque atraen una serie de personas indeseables que los vecinos no quieren. É dicir, existen unha serie de prostitutas, son seres que teñan existencia per se e non se menciona en absoluto o consumo da prostitución, non? É dicir, son elas as que molestan, son elas as que estorban. E esta frase gústame especialmente. Pero aunque el trabajo fue intenso y con la mejor de las intenciones, todo hace presagiar que no ha funcionado. Diario de Almería ha localizado a las prostitutas en diversas ocasiones en los lugares donde solían estar presentes con anterioridad para captar a sus clientes. É dicir, que, finalmente, as. Culpables son elas, porque ademais son elas as que persiguen aos seus clientes e se as botan dun sitio van para outro. Bueno, un exemplo como podería ser calquera outro, non? Aquí temos que exceptuar, evidentemente, que hai medios de comunicación que están comprometidos co feminismo e si falan de explotación sexual ou falan de violencia sexual, pero isto sería un artigo ou un exemplo de como se pode falar de prostitución sin facer en absoluto mención a dimensión auténtica da prostitución, non? A pornografía, por exemplo, é violencia sexual? A pornografía é violencia sexual, vale. É curioso como, cando nos medios de comunicación se fala de pornografía infantil, si se constata ou se percibe esa alarma social, non? Detidos dos empleados de Disney World en unha operación contra a pornografía infantil. El problema de la pornografía infantil y del acoso a menores dá miedo. É dicir, o que consideramos grave, e o é, e delito, é a pornografía infantil, non? Pero non existe esa mesma preocupación, nin esa alarma, nin esa mesma consideración con referencia ao consumo de pornografía. Cando, e aquí hai un exemplo, por exemplo, dun artigo de Diario de León, que nos explica e nos trae a colación o que supón a pornografía con respecto ao tratamento do corpo da muller como un obxecto e con respecto á explotación das mulleres e con respecto ao machismo. Los hombres destacan por encima de las mujeres en el pornoconsumo y los contenidos responden a un patrón de macho dominante y mujer bonita para que el hombre tenga placer. La relación de la pornocultura con las violaciones en grupo es uno de los aspectos en los que hacen hincapié los expertos. Los adolescentes no ven la pornografía como una ficción, sino como una realidad. En todo caso, cando se fala de pornografía ou cando se dá unha cobertura sobre unha rede de pornografía infantil, é completamente distinto a cando se fala de pornografía na que o obxecto son as mulleres, non? O obxecto desa pornografía. Agora, si vos pensades así en abstracto, non? Cando se fala de violencia sexual nos medios, si é unha é que non me gusta empregar o termo típica, pero bueno, a típica violencia sexual na que poderíamos considerar que se manifesta a través dos medios ou que se publica a través dos medios, sería pois unha violencia como esta, unha violación, non? O caso de Anna Kerr. Vale, o caso de Anna Kerr, como outros son tantos casos de delitos sexuais ou de violacións sexuais, nos pode dar tamén para varias xornadas, porque son exemplos paradigmáticos de como tratar a violencia machista dende un enfoque sensacionalista e incluso de como culpar a víctima. Por exemplo, algo tan sutil como esto. Sucesos. Cando se fala de violencia sexual explícita como esta, nin siquiera neste momento as escaletas colocan a violencia sexual no bloque de política, non? Ou as seccións dos xornais a colocan no bloque de España, non? Ao final ven no bloque de sucesos, o que evidentemente eso xa está regulado por lei e non debería ser así, pero é unha dinámica que se sigue perseguindo nos xornais, non? Digo que por unha parte estamos nun momento positivo porque efectivamente o caso de Anna Kerr é un exemplo de como non se debeu de tratar a violencia machista, pero tamén temos que ver de positivo que hai medios que reflicten iso. É dicir, hai un artigo que di 10 titulares con los que los medios culparon a Diana Kerr de la desaparición de Diana Kerr. Non sei si vos lembrades, vou vos decir catro frases, non? Naquel momento, titulares como Diana Kerr es inmadura e con unha autoestima moi baja, a moza fuma, sae con mozos, esa noite non foi discreta, las otras desapariciones de Diana Kerr, é dicir, non era a primeira vez, a rapaza xa desaparecera noutras ocasións, ou incluso rizar el rizo, non? É dicir, si xa non é culpable ela, a rapaza, é culpable a súa nai, non? A figura femenina sempre como culpable. Las fiestas con hombres de la madre de Diana enredan la desaparición de su hija. É dicir, o mito da mala nai, non? Non foi quen de coidar a filla como era debido e por eso pasou o que pasou, non? Cal pode ser tamén considerada paradigmáticamente como violencia sexual nun medio de comunicación? Cando se fala de violencia sexual, pois o caso da manada, o famoso caso da manada, non? Tamén, outro quedaría para tese e quedaría para facer unhas xornadas aparte. Vamos a pasar moi riba moi rápido por riba del, pero non sei se lembrades, non? Que nun primeiro momento se admitiu a trámite, se admitiu como proba un informe do abogado defensor que contratara un detective privado para saber pois como era a vida da víctima despois de pasar por unha suposta violación, non? La vida normal de la chica violada en San Fermín, universidad, viajes y amigas. Bueno, non sei se coñecedes algún outro caso, pero eu nunca vin que si unha persoa é atropelada, non? Ou si é víctima dun roubo, se cuestione, pois, como é que pasou pola rúa nese momento, ou como é que non suxeitou o bolso ou non se meteu nunha tenda para protexerse. É dicir, isto solamente ocorre cando a víctima é víctima dun delito sexual, non? Cando é cuestionada. E os medios perpetuamos o mito da cultura da violación cando permitimos titulares como este, ¿no? El padre del prenda, ella es culpable, los sevillanos eran muy guapos y fue a buscarles. ¿No? Quero dicir, non, os agresores eran guapos, aquí xa hai unha mistura de mitos, non? Os agresores eran guapos, polo tanto, son obxecto do desexo das mulleres, polo tanto, ela non foi violada porque lles gustaban. Si a rapaza fora guapa, tamén estaría xustificado, porque como era guapa provocaba aos homes, non? É dicir, sempre existe algunha maneira de darlle volta e de sinalar a ela como culpable. Se xustifican e se normalizan as agresións sexuais en base, pois, aos estereotipos. Si a roupa que levaba ela, si bebera, si non bebera, si foi a falar con eles, non? É dicir, foi a buscalos. Eu aquí gustaríame facer de repente un salto no tempo e viaxar o ano 1992-93. Por qué? Porque resulta que estamos facendo o mesmo, bueno, o mesmo quizáis non, pero estamos incurrindo nos mesmos erros que ocorreron daquela. Eu non sei, bueno, hai xente nova, entón ao mellor eu non sei se lembrades o caso das tres menores, Miriam, Toñi e Desiré, que foron asesinadas no ano 1992 en Valencia. Para quen viviu eso, pois bueno, foi un caso moi mediático e dende logo é o paradigma a estudiar nas facultades de xornalismo de o que non se debe facer á hora de cubrir un delito machista ou sexista. O que pasa que daquela nin sequera se considerou no seu momento, porque bueno, o contexto era distinto, un crime machista. O documental no que eu traballei, o arranque do documental non era tanto analizalo dende unha perspectiva feminista, pero o que si se conseguiu foi introducir esa perspectiva, que no seu momento non existía, non? E era tan asombroso, tan asombroso, que as propias amigas das menores asasinadas, algunha delas me chegou a dicir: eu, ata que tiven 40 anos, non fun capaz de identificar o que lles pasara ás miñas amigas como un crime sexual. Non relacionaba a violencia de xénero co que lle pasara a elas. Non? É dicir, hasta que punto, como podemos escindir, non? E como podemos, bueno, neste caso ademais, botar unha capa por riba de outra para soportar a dor, non? Porque neste caso, pues, bueno, evidentemente todos os asesinatos son procesos traumáticos, pero neste caso eran tres rapazas, non? E tres menores. O documental é unha produción audiovisual e cando traballamos nel contactamos con Nerea Barjola, que é esta muller, esta xornalista, escribiu unha tese doutoral que despois libro tamén, que se chama Microfísica sexista del poder, non? E entón, Nerea. Estudou dun xeito riguroso o caso Alcácer e ela afirma que os medios de comunicación e fundamentalmente a televisión banalizaron a violencia sexual e fixeron dela un espectáculo. E que tal que como se fixo con Diana Quer ou coa vítima da Manada, tamén daquela se cuestionou ás víctimas. Por exemplo, as rapazas se lles criticou por facer autostop, non? Era un momento, pois daquela, principios dos anos 90, bueno, finais dos 80, donde era unha práctica bastante habitual e era un contexto tamén no que o movemento feminista estaba avanzando en España e as rapazas pois, estaban dando os seus primeiros pasos de algunha maneira, non? Nesa liberdade. Cito un fragmento dun artículo do Levante Valenciano que Nerea Barjola inclúe no libro. Cuando apenas les quedaba un trayecto de 10 minutos a pie, en cambio subieron al coche. Non? É dicir, por qué colleron o coche? Por que se subiron a ese coche con rapaces que non coñecían? E o que sostén Nerea Barjola na súa tese neste libro é que ese discurso mediático, é dicir, o que aconteceu daquela e o que acontece agora con Diana Quer ou coa vítima da Manada, non é casual. É o discurso do terror sexual. É a mensaxe patriarcal que advirte ás mulleres daquela xeración, e incluso agora, de que tiñan que dar un paso atrás e abandonar o espazo público das rúas e da noite. De que tiñan que renunciar á súa liberdade. Barjola defíneo como un sistema social de castigo sobre a vida e o corpo das mulleres. É curioso como daquela e agora, por que sempre poñemos o foco en por que como foi que ela foi violada, que puido facer ela para ser violada? E igual que cuando se cuestiona, pero como foi que a víctima de maltrato non marchou da casa? Como foi que ela quedou alí? Por que o primeiro interrogante que nos angustia non é como é posible que un home maltrate a súa parella ou como é posible que varóns dunha sociedade, varóns homes normais que non teñen ningún tipo de trastorno, asasinen e violen? Por que non facemos esa primeira reflexión? Porque sempre a primeira pregunta é vamos a culpalas a elas, non? Vamos a buscar como elas permitiron esta situación, non? Outra das compañeiras de Miriam Toñi e de Desiré, que aparece no documental, bueno, chámase Sara, e ela nunca, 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 dende o ano 1992, nunca falara do que pasou con ninguén. Nunca é nunca. Ela tiña 13 anos aquela, non? Entón ela dicíame que, bueno, imagina, claro, eu non sei se sodes capaces de trasladarvos o momento, non? Pero ela é unha rapaza dun pobo que ademais non era, era de 7000 e pico habitantes, non era tampouco unha cidade moi grande, tiña as súas amigas e de repente un día esas amigas desaparecen e 75 días despois aparecen enterradas, brutalmente asasinadas e violadas, non? Ela non procesou iso, non o falou con ninguén, non recibiu asistencia psicolóxica, non, xa non é que superara o trauma ou non o superara, sino que nin siquiera o puido compartir, non? Entón, cando participou no documental, nos dixo que para ela fora un proceso terapéutico, que de algunha maneira estaba botando fora todo o que guardara e incluso se estaba dando conta de como aquilo condicionara a súa vida, non? E falaba incluso de condicionar a súa vida profesional, porque ela se sentía pois impotente, insegura. Ela estaba segura de que aquelo a marcara de por vida, pero nunca foi capaz de facer esa reflexión, non? Estou a piques de terminar. Nerea recolle esa idea, non? E ela di: No tratar el dolor de la agresión desde lo colectivo tiene un claro objetivo de ruptura, de mantener la violencia sexual dentro del suceso. El tabú ha simbolizado a Alcácer como un relato sin explicación ni historia, porque en la medida en que la gente no conversa sus experiencias, no comparte sus miedos y anhelos, tampoco puede elaborar memorias colectivas. De esta manera, Alcácer es un relato terrorífico a la deriva. Por lo tanto, hablar de Alcácer significa elaborar una memoria colectiva actual y pasada sobre la violencia sexual. Eso foi o que quixemos facer, pois, para rematar o documental. Entón, para poñer punto final, quería vos poñer ese final do documental. A que ides ver agora é a profesora e a titora dunha das rapazas. Na serie documental aparece pois un fragmento dun informe semanal daquel momento e ela foi entrevistada. Resulta que foi moi difícil que participara porque había moitísima reticencia. A verdad que foi moi difícil conseguir testemuñas porque a xente, evidentemente, como sufrira tanto polo tratamento sensacionalista e amarillista, tiña moito medo a participar. E entón ela pensouno moito e ademais estaba enferma de cancro e foi complicado lograr o seu testemuño. Morreu por poucos días despois de estrearse o documental e é unha maneira tamén de facerlle unha homenaxe porque sin este final o documental sería unha produción completamente distinta, non? Nosotros, lógicamente, intentamos crear actitudes en los niños de tolerancia, de comprensión. Claro, con un hecho como esto se te desmonta todo. Nos ha resultado muy difícil plantear la cuestión esta mañana a los niños. El caso afectó a la libertad de las jóvenes en general, porque el relato que los medios conforman es un relato que viene a decir: cuidado las mujeres, tenéis que estar en el sitio que tenéis, que os han otorgado. No salgáis de vuestro espacio, porque si no ya veis lo que pasa. Yo, por ejemplo, vivo muy lejos del instituto, salgo a las 7 de la tarde y a mí me da miedo. Dona por hasta conèixer gent nova, perquè quan no te pots fiar de ningú, a lo millor se t'arrima un xic i pot ser tota la bona persona que siga, però no te fíes d'ell. Y yo como madre también vivía en ese ambiente, o sea que yo también tenía miedo. Que hay personas que piensan que por hacer un autostop, por fumarse un cigarrillo, como que ellos provocaron esa situación. Yo eso lo veo tan ridículo, tan mezquino que se diga. Es decir, muchos medios lo van transmitiendo es, si no hubiese salido de noche, pues no te hubiese pasado eso. O sea, como así el que la mujer haga uso de su libertad, el que las mujeres hagamos uso de nuestra libertad, sea una cosa mal hecha, porque hemos salido de nuestro huequecito que nos tenían asignado. A favor 320, en contra ninguno, queda aprobada la ley por unanimidad. Nunca más se dé en que un violador condenado por violación pueda volver a cometer las atrocidades que estos violadores ya juzgados y puestos en libertad cometieron. te repiten y te machacan diciendo salió sola, estaba sola, era de noche. Pues claro, es como decirte tú no lo hagas, porque te pasará lo mismo. El delito que ocurrió en San Fermines no es un abuso sexual, claramente. Hay muchísimas incoherencias en la sentencia y la lectura que hacemos es que la justicia sigue siendo patriarcal, que nos culpabiliza y nos desprotege. Esta semana nos han sorprendido soltando a la calle a los miembros de la manada. ¡Hermana! ¡Yo sí te creo! ¡Hermana! ¡Yo sí te creo! ¡Es violación! ¡Es violación! Todavía nos encontramos en un sistema patriarcal donde la mujer es considerada inferior y está al servicio del hombre. Llevado a los extremos más dramáticos y peores es la violencia de género, violencia machista. Y este crimen de Alcácer es fruto de la violencia machista. Mientras el debate no sea qué es lo que sucede para que los hombres agredan, para que los hombres nos maten, para que los hombres nos violan, desgraciadamente avanzaremos muy poco. Más de un millar de actos de protesta convocados por todo el país. Bueno, pois esta foi a nosa maneira de rematar o documental intentando como lle chamaba, como Nerea Barjola fala no seu libro, de resignificar el caso Alcácer, non? Entón, pois bueno, o noso intento foi resignificar o que pasou, situalo na dimensión na que debería estar situado, que foi un crime machista, e consideralas a elas como víctimas dun delito sexual. Acabo cunha nota positiva, pensando que algo está cambiando, non solamente no eido social, non? Nin yo sí te creo, ni una menos, me too, nos queremos vivas, é dicir, hai algo latente e as manifestacións do 8M e o que está ocorrendo na sociedade en xeral así non lo demostra, pero que saibades que tamén dentro das redaccións hai mulleres xornalistas feministas que están impulsando ese cambio. É evidente que temos que romper os estereotipos sobre a violencia sexual e unha das necesidades básicas que hai para romper esos estereotipos é formar as e os profesionais dos medios para que saiban o que é a violencia machista e para que teñan unha perspectiva feminista. Moitas gracias. Ben, graciñas Ana, graciñas Deisi. Chega o momento das reflexións, das preguntas, do coloquio. Se podedes comezar, se alguén ten. Sí, Encarna, polo fondo. Sí, bueno, boa tarde. Aparte de darvos os parabéns, me gusta moito o teu remate, logo vou a facer unha pregunta, porque coido que efectivamente os feminismos teñen séculos de camiño andado. E se é verdad que a historia ten períodos pa atrás e pa diante, tamén é verdad que agora as redes son inmensas e, por tanto, a posibilidade de enfrentarnos a todos, incluso aos 53 que van estar no Parlamento, son maiores. Son maiores. Entonces, bueno, pois é así, non? E que temos que contar todo. Esta mañá nos puxeron unha imaxen de Artemisia como pintora. Ela pintou esa Susana diferente, ela foi violada. Denunciou a violación e ganou o xuizo. E estou falando do século XVI. Quero dicir que toda este... Tamén é verdade que as mulleres precisamos saber de nós mesmas todo o que fixemos, porque senón non temos modelos, nin referencias, nin siquera sabemos do empoderamento e do que se fixo. E iso é algo moi importante. Por eso vos quería facer unha pregunta. Igual que co tema das víctimas da violencia da dictadura e dos asesinatos, que aínda estamos reclamando, foi moi importante que ademais das víctimas apareceran os verdugos, se che puxera nome, apelido, caras e voces, si non é necesario tamén que no caso das violacións, dos delitos de violencia, aparezcan eles, con nomes, apelidos e quenes son. Porque como son un perigo e unha amenaza, tamén temos que saber quenes son para protexernos e defendernos. Entón, este é un tema que xa sei que se leva discutido moito, sí, pero que, e cho pregunto a ti directamente, xa que estás nos medios, inda que é unha pregunta máis xenérica, sí, porque é moi importante, porque nunca salen. Inda que seña como presunto, elas son asesinadas e saen sempre. Xa non teñen nin voz. Eh? Pero elas nin como presuntos, que como se sacan outros delitos. No, no, ni presuntos, non aparecen. E cando son condenados non son presuntos, son condenados. E por tanto teñen que ter cara e nome para que o saibamos nós e nos podamos defender mellor. Grazas. Sí, é moi curioso comprobar dentro dos propios medios, non? Na nosa actividade cotiá, a resistencia que hai a darlle a volta ao discurso e a colocar como suxeito activo do delito o agresor. Porque ben sabedes as típicas frases estas de muller morta a mans da violencia machista, non? Muller morta, non asasinada, a mans da violencia machista. É dicir, nun titular non aparece o suxeito activo, non hai agresor, non hai asasino, e bueno, a causante da morte é un ente que se chama violencia machista, non? Entón, cando nós dende dentro, pois unha compañeira, porque agora si hai unha preocupación e, bueno, nós somos un grupo, creo que somos cerca de 70 e pico, pero dentro, fora da asociación hai xente que nos pregunta ou que che consulta, non? E entón, cando che din, eu non sei, pero como entón hai que titular, non? E ti lle dis, pois un home mata a súa muller. Bueno, claro, pero tampouco se sabe si foi el, non? Claro, quero dicir, é unha resistencia que forma parte, non, do noso subconsciente incluso, non? A resistencia a sinalar os asasinos machistas como homes que están dentro da nosa sociedade non son perturbados, non son psicópatas, son xuíces, mestres, xornalistas, médicos, non? O que ti comentas á hora de dar a identidade do violador, aí entraríamos, claro, nunha cuestión legal de si un individuo que non ten unha sentenza, eu non podo dar os seus nomes e os seus apelidos, non? Pero si é curioso como, ao mellor, sin dar o nome e os apelidos, sí que damos imaxes da casa da víctima, non? Ou da familia da víctima, e ao final é moi fácil ubicar quen era esa persoa. Unha vez máis, cando ti falas con algunha compañeira, algún compañeiro, bueno, pero entón como facemos? Entón como cubrimos isto? Que imaxes lle poñemos? Bueno, pois as imaxes que ti lle terás que poñer son imaxes de manifestacións contra a violencia machista, imaxes de debates políticos onde se, ou como ocorría neste caso, non? Avances legislativos, pancartas contra a violencia machista, é dicir, tes maneiras de ilustrar isto sin necesidade de mostrar o portal da víctima. Pero é moi difícil cambiar non, as dinámicas. E sobre todo cando falaba do tema da formación, porque aínda que sí é certo que a lei integral e que a lei autonómica insta a formación dos profesionais e das profesionais, claro, é unha recomendación, entón ao final non é obligatorio. Entón, incluso, aínda que eu como xornalista teña a vontade e queira facer esta peza axeitadamente e dar ou non a identidade do suposto agresor, sí que é certo que se menciona presunto e suposto 4000 veces, porque hai unha precaución por decir presunto e suposto e suposto e presunto, aínda que eu o queira decir, despois tamén me enfronto pois o editor ou a editora ou o director, no? Que me di, pero no, esto, porque pos estas imaxes, non? O sea, entón, é moi difícil, non me estou disculpando, simplemente estou explicando como funcionan as cousas, non? No pequeno, non? E na macroestructura, non? Que é complicado. Non sei se respondín ao que ti... E temos aí á dereita outra, sí. A ver, eu entendo perfectamente neste caso, por exemplo, de presunto asesino e tal, porque sei que ademais tristemente vos podedes meter nun follón legal como si resulta que o presuntamente non lle puxestes presuntamente e resulta que era presuntamente. Pero eu me pregunto que é o que leva a escribir, teño, porque cando leo titulares que me tiran así para atrás, vounos poñendo en Twitter colocando prensa seria. Sí. Hai un que é que nos quedamos todas igual de parvas, que di: las chicas de Benidorm y Bilbao utilizaron aplicacións para ligar que les condujeron a sus agresores. En lugar de decir agresores utilizan aplicaciones de citas para citar a chicas en grupo y violarlas. Otro titular que nos tenemos que acordar todas, que apareció en varios medios además con titulares semejantes, es: pacta 2 años de cárcel por robar 3 tangas de su vecina en un pueblo de Valladolid. Según el medio se decía más o menos, pero la noticia era que robaba 3 tangas y te tenías que meter dentro para decir que el chico había entrado el día 3, el día 7, el día 10, saltó el muro de ladrillo, una verja de unos 75 y accedió a la casa por una escalera. Pero la noticia que nos dan es que detenido por robar 3 tangas. O sea, y mirad todo lo que había dentro. Y mucha gente se queda en el titular. Qué pillo, Y el ¿no? último, que este es de traca, este salió en La Voz de Galicia, pero en el resto de los medios fue igual, es: muere un vigués al tirarse de un 9º piso en un registro tras la denuncia de una esclava sexual. Aquí el sujeto de la noticia es él y no la pobre criatura que estaba esclavizada dentro de una casa sin poder quejarse porque encima era extranjera y las leyes de extranjería están como están. Y nos ponen como noticia: muere un vigués al tirarse de un 9º piso. No hay un código ético que haga que se redacten de otra forma. Ya no digo decir violador en vez de presunto ni tal, sino con titulares como estos. No, hai eses códigos éticos, hai innumerables manuais de tratamento da violencia machista, da violencia de xénero, hai decálogos, nos medios de comunicación galegos poden acollerse as normas do Colexio de Xornalistas, a CRTVG ten o seu propio manual, quer dicir, están aí, non? E a mí moitas veces ven algún compañeiro, ás veces me di, bueno, pero entonces esto como lo podemos hacer? Pois tes Google, quer dicir, non é tan difícil, non? Quer dicir, si tes guías como para saber facer iso. O que pasa que, insisto, non estamos falando dun problema que se poida solucionar clicando en determinadas teclas para correxir 5, 6, 7, 8 titulares. É un problema cultural, non? E é un problema que está inscrito no que falábamos, pois eso, na nosa cultura e na nosa identidade e os estereotipos que temos impregnados, non? Entón, por que se permiten titulares así? Pois habería que ver neste caso como aconteceu, non? É dicir, quen o escribiu, si era home ou era muller, si era muller, si ten unha perspectiva feminista, porque tamén é moi gracioso cando se utiliza isto de agora mesmo debe de existir, creo, bueno, somos maioría na redacción, seguramente, non teño o dato, pero bueno, antes de vir para aquí lía un dato que dicía que nos estamos acercando á paridade nos postos directivos nos medios de comunicación, ¿no? Non nos consellos de administración, pero sí nos postos directivos, bueno, medio directivos. Bueno, pero que eso tampouco é garantía de nada, porque unha muller que dirixa unha sección ou un departamento non ten por que ter formación en perspectiva de xénero nin ser feminista. Entón, sí, por suposto, non estou dicindo que non estou en contra da discriminación positiva, pero non é esa a solución é a formación. E moitas veces, insisto, é difícil vencer a resistencia, porque, por exemplo, nos cursos que se deron, algúns cursos que se deron na CRTVG, había compañeiros que cubren habitualmente os crimes machistas, non? E os crimes por violencia de xénero, e os cubren para un espazo que se chama Telexornal Galicia. Bueno, eu sei como se traballa, porque traballas contrarreloxo, inda por riba, non, nese tipo de informativo non podes acudir a fontes expertas, porque non ten ese tono informativo, entón tes que acudir a veciños, a veciñas, quer dicir, xusto o contrario do que tes que facer cando tratas a violencia machista, non? E entón este compañeiro decía, Pero ben, non? Decía, bueno, pero pois claro que é importante o que me conte o veciño, claro que é importante o que me conte a veciña, porque estaba alí, porque escoitou. Non, non é importante. O importante cando falamos de violencia machista é contextualizar o que é a violencia machista, explicar as orixes da violencia machista. E se ti tes catro columnas dunha páxina ou tes 55 segundos de tempo en televisión, pois tes que dedicar ese tempo a afondar nesas cuestións, non así ela vestía dunha maneira, ou se discutían, ou se os veciños, tal, ou el era moi majo e saludaba no ascensor, non? Claro. Entón, non sei por que eses titulares chegan a existir, pero está claro que os filtros non existen. Nós temos unha comisión de vixilancia dentro de Xornalistas Galegas, que nos costou poñela en marcha horrores, porque claro, decíamos, bueno, a ver como facemos, facemos unha denuncia en Twitter e claro, e como nós traballamos nos medios, pois as compañeiras tampouco decían, eu non quero que se critique directamente o meu medio, porque, bueno, tamén me pode traer problemas. Entón, o protocolo que adoptamos é que cando vemos un titular bueno, non machista, sexista ou contidos ofensivos para as mulleres, pois entón nos poñemos en contacto primeiro co medio, si pode ser coa persoa que redactou o contido, si non con alguén que o medio nos sinale como interlocutor ou interlocutora, non? Que nos puxemos en contacto con todos os medios, ou si non coa dirección do medio, e o instamos a corrixir ese contido ou ese titular. E polo momento, pois bueno, o que facemos é que cando o medio corrixe o titular, pois entón nós nas redes sociais agradecemos que ese medio titule axeitadamente e respete a igualdade e demais. A mí es que, fíjate, el de los tres tangas, que parece el más suave, me parece el más grave de todos. Sí. Porque estás ocultando un caso de acoso y persecución a la mujer, uh-huh. La han detenido por robar tres tangas. Banalizando a violencia sexual, claro. Sí. Tiñamos aí, non, a María Xosé? Grazas pola vosa exposición, as dúas. Deise, o das cancións é terrible, pero desa serie eu non reparara na insistencia de que ademais ese efecto repetición efectivamente é un efecto multiplicador do impacto que causa. E do mesmo xeito que existe un observatorio da publicidade que xa leva moitos anos funcionando e ten conseguido, desde logo mudou muitísimo a publicidade que se facía por aquí hai algúns anos, cando vas a outros países, particularmente de América Latina, e ves o uso do corpo das mulleres nos programas de televisión e na publicidade normalizada, nos parece algo increíble, non? Dese mesmo xeito, eu non sei se non tenemos que pedir efectivamente aos medios de comunicación. Isto é intolerable. Eu me sentía como de outro planeta, nunca vexo esta serie, hoxe vin isto, costoume traballo chegar hasta o final, e eu creo que estou afeita a ver cousas gordas, porque son xornalista tamén, non? Entón, me pregunto si pode sair das conclusións, ao mellor esta xornada ou en algún momento reunírmonos para algo, porque digamos que a pornografía está naquel lugar no que está, xa sabemos o que é, tamén hai que combatila, pero isto que ti nos acabas de poñer, eu insisto, para min é algo horroroso. De feito, non o puiden evitar dicir en voz alta que horror, como si fose, non sei, unha recén aterrizada no planeta Terra. Agradézoche a referencia porque penso que por aí entra bueno, unha práctica que logo vemos na manada, que logo vemos en todas partes, efectivamente, eses señores da manada, cantas veces non verían esta serie, que por si nos fai falla. Eu tamén son moi pesada ou penso que as grandes series de televisión que no seu día eran series, eran thrillers ou foron, bueno, sempre hai un asesinato, unha investigación de por medio, están cheas de psicópatas que destrozan a mulleres con técnicas perfectamente refinadas e que se ven con todo tipo de detalles, e ademais con grandes medios técnicos, inda por riba con un tema de creatividade importante no que sempre as víctimas son as mulleres, os psicópatas son homes que teñen un problema coa súa nai, basicamente, non? Entón, efectivamente, eu penso como que Joker, non? Sí, penso que o mundo audiovisual é tremendo, do mesmo xeito que se pode ver que tamén pois é fundamental para a denuncia, non? Este é un comentario que fago, en realidad non pregunto, simplemente compartir con vos, non, a inquietude que teño dentro de min. E logo, respecto do concretamente sí da comunicación, me sorprende. Que non sei se é bon ou é malo, non sei que pensades, que non se faga fincapé no asañamento. Porque non é os asasinos de mulleres, os terroristas, que teñen o mesmo impulso que un terrorista yihadista ou que un terrorista de índole política, siguen un credo, sirven de exemplo, crean terror, que é o que di o dicionario que significa terrorismo, crear terror nun grupo, nun colectivo de xente, de persoas, verdadeiramente non se conforman con matar. Case que todos os casos son dun asañamento e dunha brutalidade que non se adoita ver no outro tipo, digamos, ou de homicidios, ou de crimes, ou do que sexa. E desto habitualmente non se fala. Porque é unha violencia, que é máis violencia que matar? Pois sí, hai unha violencia superior que é matar con asañamento. Sí que nos fixamos cando as víctimas son fillas e fillos, cando son presenciais, porque parece que é dunha crudeza especial, pero verdadeiramente hai unha enciclopedia da bestialidade. O único medio que o reflicte é Tribuna Feminista. En Tribuna Feminista sabe con pelos e con detalles como está cada caso, en qué situación se está investigando, si está confirmado, si non está, víctimas colaterais, víctimas directas e método. E a cuestión do método, <laughs> eu creo que habería que darlle un repaso, non sei que pensades vos. Bueno, en canto á primeira parte que comentabas, quixen poñer algo moi evidente para que vexamos ata que punto estamos tragando con información, porque eu consumo, non de maneira moi habitual, pero a veces para quedarme dormida, poño así de... Ata que te paras a pensar realmente o que pode trasladar isto, pero cando falo, por exemplo, de autodefensa, cando falamos de autodefensa, non? De que vamos pola rúa e que alguén nos ataca ou alguén na nosa contorna máis directa, que é o máis probable, e sempre falamos que, en realidade, as mulleres, un dos problemas que temos é que non temos a capacidade de reaccionar tan fácil por algo que aprendimos, dende o meu punto de vista, nun imaginario colectivo que temos aí moi guardado. Non sei se viches algunha vez unha película de Antena 3 por la tarde. Sabedes cal vos digo, non? Asesino, psicópata, vecino, etcétera. E se vos fixades, sempre hai un momento no que a vítima que está secuestrada ou violada ou algo así, consigue escapar. Consigue escapar e empeza a subir, imaxinádevos, por unhas escaleiras dun sótano, non? E cando ves ti que ten que colle a arma e de repente empeza a apuntar ao asesino ou ao secuestrador e empeza así, e ti que estás na casa estás pensando, dispara, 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 pero ela non dispara, e aguanta, e aguanta, e cada vez témblalle máis a man, e chega un momento no que a man empeza a temblar, a temblar, a temblar, e que fai o secuestrador? Quita a man. Eso que parece unha tontería, que non é tan evidente como isto que aparece aquí, que nos di as mulleres? Que non temos capacidade para responder ante unha agresión. Que non somos capaces de reaccionar, porque ela que tiña a pistola na man non foi capaz de disparar. Quitáronlle a pistola e volveron a collela outra vez. Entón, este imaginario colectivo xa é bastante forte como para que aínda por riba a todas horas estén este tipo de contidos que parece que non chegan a nada, pero eu iba a falar de, por exemplo, de cando falo de diversidade afectivo-sexual nas aulas, iba a falar de transexualidade e non pasaba, non había comentarios fai uns anos sobre este tema. Dende que Antonio Recio, o protagonista desta escena, ten unha filla transexual a que trata en masculino, que ela ten un papel no que se ridiculiza as mulleres, e en especial as mulleres trans, o que me din todos é: unha vagina cuesta 23.000 euros, a que sí? Esa é a pregunta que me fan. Por qué? Porque el está facendo referencia todo o rato ao que lle costou a vagina da súa filla. E é a pregunta que me fan. Entón, o que estamos facendo ao final é transmitir unha serie de valores de maneira moi directa, que antes se transmitían, como decías ti, non? Porque, pero eran como máis sutiles. Entón, eu creo que hai que empezar por denunciar estas que son máis evidentes, e como decías ti, pois non sei se un comité ou algo para empezar a parar isto, e despois xa empezar a desmontar todos estos mitos. Creo que para eso fai falta tamén mulleres facendo cine, mulleres sendo directoras, porque ensínanos outra perspectiva totalmente diferente da que podemos ver en este tipo de películas. Un momentiño, que lle poñan o micro e así para que quede registrado. A min escandalízame moitísimo que Manuel, que trata a muller. De Maluma. Bueno, Malú tamén nos serviría, eh. Sí. Predominan as mulleres xoves nos concertos. Predominan as mulleres xoves no concerto. Escandalízame moitísimo. Asústame, mellor dito. Claro, pero tamén é o público ao que vai destinado, non? Os gustos son educados, non nacemos con estes gustos, non? Porque nos gusta, entre comillas, ou porque se pensa que ás mozas lles gusta o malote. En Compañeros, vos acordades? Sí. E Mocedades. Sí, e cando veías unha serie, el malote era Quimi de Compañeros, era o que nos gustaba a todas, non era el bueniño que trataba ben as mulleres. Eso por qué? Non porque as mulleres sexamos masoquistas, sino porque levamos, dende que temos 3 anos ou antes, vendo que ese modelo é o que nos ten que gustar, e que poñía alí nunha noticia que dende os 8 anos consumen prostitución, dende os 6 anos xa consumen prostitución, madre mía. Pornografía. E por que consumen pornografía dende os 6 anos? Porque cos 6 anos teñen unha tablet e ti entras en calquer xogo e sai un anuncio de pornografía e teñen acceso á pornografía de maneira moito máis fácil do que parece. Entón, se nos criamos a través da pornografía, pensamos que eso é o normal, e non só estamos educando a eles, elas tamén se están educando coa pornografía. Eso que están facendo na pornografía, a mí tenme que gustar. E como me ten que gustar, pois vamos crecendo con ese gusto ficticio. Temos tempo para dúas máis, que tiñamos aí unha man e aí outra, sí. Vale, eu quería falar referente ao tema da música tamén que falastes. Bueno, eu penso que todas estamos de acordo aquí que o teu principio de construcción como muller dentro do cando o feminismo invade a túa vida é unha absoluta tortura, porque é unha decepción tras decepción tras decepción de todo o que te rodea, de dicir, joder, perdón, eu antes disfrutaba, era feliz, e agora a miña felicidade remata absolutamente porque vexo todo o negativo que antes non vía. E claro, eu persoalmente na miña etapa universitaria de farra e festa, todo o que tal, asociado co tema da música, chega un punto que te das conta de que non tes espazos de ocio nocturnos nos que non te violenten, non xa non dunha maneira física, senón ca propia música, porque non hai un espazo no que poida sair de festa. Eu non hai, xa abdiquei absolutamente de sair de festa porque non me compensaba, porque ao final sempre chegas a casa de mala hostia, porque estás pum pum todo tipo, Maluma, que tal, que cual, que todo tipo de o mesmo mensaxe toda a noite, todo nos teus ámbitos de festa, que bueno, que sí, que despois están os alternativos, pero ponche Extremoduro ou a Sabina, que ao final estás dicindo, bueno, pois é o mismo, non? De outro tipo de música, pero ao final estás metendo a mesma mensaxe. Sei que as mulleres hoxe en día non temos espazos de ocio nocturnos, quitando que poidas facer algún festival específico, algunha quenda cas túas amigas ou tal, no que poidas disfrutar libremente sen chegar a casa sentíndote unha merda na sociedade. Xa está. Pois sí, completamente de acordo contigo. Eu tamén deixei de salir completamente, porque ao final acabas, e se solo fora música, pero que as que poñen nas pantallas é moito peor. Cando ves o que poñen nas pantallas é terrible, os videoclips, este tipo de cousas, e ao final, eso, vamos a ter que crear espacios. Pois mira, alguén que teña un pouco de vista empresarial e emprendedora, pois sería un bo negocio, porque ao final nos cansamos tamén. Eu o que fago moitas veces cando vas a unha charla, moitas din, entón que fago? Pois é verdade, a veces pois nos gusta a música machista, o que hai a veces tamén hai que distinguir, é dicir, eu non comulgo con esta mensaxe, eu non pagaría por ver a Maluma, pero bueno, se estou nun espacio de festa e sona Maluma, pois ríome del, e bailo burlándome del, é dicir, tampouco, porque senón que é verdade que se non sales de casa, <laughs> nin escoitas radio, nin nada. Eu, para que te sintas acompañada, simplemente un apunte. Eu puxen as gafas do xénero, como se suele dicir, o que che pasou a ti no ano 2005, non? Porque por un tema profesional, pois, entrei en contacto con feministas e puxen as gafas do xénero e entón, pois, ao final acabei indo á miña psicóloga. Porque tiña un problema social, porque me caían mal todos os homes, todos, absolutamente todos. Entón, claro, estaba nunha cafetería, ui, es gilipollas, no, linguaxe xestual, tal, e bueno, pois pues, fume curando pouco a pouco, pero no, tampouco estou ben de todo. Entón. Non sei se había aquí unha pregunta. Sí, a última, se pode ser. Así, moi rápido. Bueno, Ana, enhoraboa por ese documental que fixo chegar a unha xeración ás que xa non lle falamos de... Alcácer forma parte da miña adolescencia, claro. Cambiou a miña adolescencia, cambiou a miña maneira de aprender a ser muller, e, sin embargo, nunca lle falei ás miñas fillas do caso Alcácer. Eso é algo que aprendimos e se quedou aí, non, no claro. pasado. O outro día a miña filla recomendoume ver, mamá, vi un documental que a ti vache gustar, o caso Alcácer, conócelo. E ti dis, como non o vou a conocer? Claro. É increíble, o sea, as adolescentes que se den conta de como cambiou o mundo, e eso danos un pouco de esperanza de dicir, bueno, esta xeración non vai deixar que volvemos atrás, non? Porque xa non o conciben. Entonces, a perspectiva coa que está feita, bueno, noraboa, chegarán vos os premios, choverán vos os premios e ben merecidos. E a Deisi, queríalle comentar o tema da serie, eu que tamén fago formación, e a poño como unha aberración, porque é o que esta serie que ti dixeches vena nenos moi pequenos que son moi fans desta serie e que logo reproducen esas coletillas que son moi repetitivas, el de yo non vendo pescado. Eu nos colegios ás veces os nenos decíanme cousas que eu non sabía, que raro este neno que me di esto, non? Hasta que me din conta que era desa serie. E es en el sacrosanto nombre del humor. El humor, la libertad, claro, que todo lo justifica e que se o criticas é porque eres unha amargada, queres acabar coa liberdade de expresión e isto es unha dictadura progre, non? E eu sempre poño exemplo o humor de Martes e Trece, ese que mi marido me pega, sí. E que ahora o Millán Salcedo, que facía iso, decía o que se arrepinte de haber feito esa personaxe, non? Terán que pasar 20 anos para que nos avergoncemos de que esa serie estuvera tantísimos anos e con esas audiencias e coa infancia sometida a esta influencia. Que opinades? Sí, pois a min o que me sorprende é que esta serie empezou no ano 2007, eu levo vendo en 2007, e antes cando era Aquí no hai quen viva, é increíble a degradación que leva temporada tras temporada. É dicir, algo que debería ser que cos anos foran baixando ese tipo de comentarios machistas, homófobos, etc., o que fan é subilos. Como ven que a xente reacciona de maneira positiva e lle fai gracia, súbenos ata tal punto que ti vas a ver un primeiro capítulo e un personaxe como Amador non ten nada que ver cos últimos, pero que non ten nada que ver, que pasa de ser unha persoa que traballa nun banco, unha familia estándar, tradicional, non? A de repente ser unha persoa totalmente inculta, gañán, que o que fai continuamente é facer comentarios sexistas e que o que quere é, bueno, unha das cancións que cantan eles, non? Te voy a dar mandanga, me da igual si eres rubia ou morena, tengo pa ti mandanga de la buena, non? Mandanga style, que foi boom, que me saía polas orellas cada vez que ibas polo cole, non? E chega a ser millonario e vivir de maravilla nese rol. Sí, a través deste tipo de cousas. E o que decías do caso Alcácer, tamén por ir por aí, sorpréndeme moito porque eu nacín no 93. Miña nai estaba embarazada cando foi o caso Alcácer. Eu, dende que nacín, que levo escoitando niñas de Alcácer, niñas de Alcácer, niñas de Alcácer. Ten cuidado, porque miña nai, cando ti eras pequena, as niñas de Alcácer, las niñas de Alcácer, nunca vayas sola, nunca... Eso, que eu non debería coñecelas, eu vin tamén o documental por eso, porque digo, vamos a ver, eu, é que hasta sabía os nomes de Siré, é que sabíalo porque a miña nai continuamente falábame do caso Alcácer. Ela di que era porque foi un trauma, porque estaba embarazada dunha nena e decía, madre mía, eu estaba como pensando neso. Pero digo que as xeracións novas o sabemos a través do medo que nos transmitiron as nosas nais. Sí. Sí, bueno, Nerea Barjola na súa tese mantén que hai unha xeración Alcácer, non? Unha xeración Alcácer que, bueno, claro, eso como o podemos demostrar? Pois eliminando da historia o que aconteceu e comprobando si actuaríamos igual si non sucedeu aquelo, non o podemos saber, non? Pero o medo está aí, evidentemente, e ese autorreprimirse, non? E non vou camiñar por aquí por si sucede isto, non, eu xa sei por onde non debo ir, non? As grazas douchas eu a ti porque para nós o recoñecemento é precisamente o que ti acabas de dicir, non? Que a túa filla che diga a ti, olle, ve este documental, que non foi fácil introducir esta perspectiva ou este enfoque feminista porque hubo moito debate dentro do grupo, bueno, dentro da dirección, non? Os directores, producción, tal, porque quedaron moitas cousas fora do documental. O asasinato tamén, bueno, non tanto o asasinato, sino o tratamento mediático que se lle deu, creou un trauma no pobo bestial. Pero un trauma que nós quixemos reflexar, pero non foi posible porque ninguén ou moi pouca xente quería falar desa ferida non pechada, non? Unha das amigas, por exemplo, o explicaba dunha maneira moi curiosa, decía, cada, non sei, no mes de, non sei, en abril cada ano homenaxeamos a víctima, bueno, un rapaz que morrera porque o asasinaron un grupo de ultras, non? Na rúa, nun pobo preto de casa. Entón ela decía, todos os anos hai unha homenaxe a este rapaz, eu por que non podo ter unha homenaxe ás miñas amigas? Todo o contrario, por que non se pode falar delas? Por que? E en Alcácer hai un tabú absoluto sobre este tema, non? Entón eso, por exemplo, quedou fora, non puidemos introducilo no documental, porque claro, ao final son tantas cousas, e eu estou moi contenta de que ao final rematase así. E bueno, tamén nos criticaron porque decía que o puxemos ao final e entón que... Pero bueno, pero aí está, quero dicir, aí está o enfoque e ahora xa non se pode ver como se veía antes, non? Ahora hai que verlo así, non? Ben, pois con esta última intervención rematamos. Mil grazas a Deisi e a Ana por axudarnos a desautomatizar a violencia machista, a chegar alén da codia, non? Que iso nos interesa, a chegar ao núcleo desta violencia e aos seus porqués. Graciñas. Xa me caeu. Bueno. Como de plato fuerte para a última exposición, pois deixamos un tema realmente importante que está sobre a mesa, que, bueno, unhas, ao mellor temos máis traballado que outras, pero en todo caso eu considérome abolicionista non agora, senón de fai moitos anos, e, por tanto, bueno, pois penso que estou moi orgullosa de poder presentar a Rosa Cobo Beldía, que, bueno, pois, é unha referente e penso que a mellor para falar deste tema. Eu coñezo a Rosa desde o ano 2003 en Cuntis, no meu pobo, pois dándonos unha clase no curso de Axentes de Igualdade, e dende aí, bueno, pois, témonos encontrado moitísimas veces e hoxe a considero pois unha gran amiga, cómplice feminista, por suposto. Bueno, pois nada, Rosa, que estou moi orgullosa de poder presentarte. Ben, Rosa Cobo, vou a coller o papeliño para non despistarme. Rosa Cobo naceu en Cantabria, pero leva a maior parte da súa carreira como docente vinculada á Universidade da Coruña. Licenciada en Ciencias Políticas e Socioloxía, profesora titular de Socioloxía de Xénero da Universidade da Coruña e tamén é fundadora da primeira directora do Seminario Interdisciplinar de Estudios Feministas da Universidade da Coruña entre o 2000 e 2003, directora de Máster de Xénero e Políticas de Igualdade entre o 2005 e 2008, e a súa principal liña de investigación sempre está ligada á teoría feminista e á socioloxía de xénero. Membra do equipo asesor da Unidade de Mulleres e Ciencia do Ministerio de Educación de Ciencia entre o 2006 e 2008, ano no que tamén colaborou co Ministerio de Igualdade como asesora. Ten dirixido un proxecto sobre prostitución e políticas públicas para o Instituto da Muller e na actualidade dirixe o curso de Historia da Teoría Feminista da Universidade da Coruña, así como o Máster de Igualdade e Equidade no Desenvolvemento e a Cooperación pola Universidade de Vic. Ten publicado varios libros e colaborado con innumerables publicacións onde podemos atopar un fondo común, pois a igualdade entre mulleres e homes, o feminismo, o xénero, a participación social, a democracia. No momento actual centra os seus traballos arredor da explotación sexual e a prostitución, sendo a súa última publicación La prostitución en el corazón del capitalismo, onde fai un análise das orixes e dos mecanismos que fan posible a existencia do esqueleto, como ben di ela, do negocio prostitucional, no que recolle que moitas das mulleres en situación de prostitución proveñen de zonas rurais de outros países menos desenvolvidos, atendendo á súa condición de mulleres en situación de vulnerabilidade. Rosa tamén recibiu varios premios, o último de Fademur Galicia, e non vou a enumeralos todos porque estaríamos aquí demasiado, non temos tempo pa tanto. Ben, eu déixovos con Rosa falando sobre, bueno, pois a violencia, o que supón a prostitución e a violencia. Muchísimas gracias. Bueno, en primer lugar, quiero agradecerle la presentación a Carmen, que ya habéis visto que es una presentación un poco exagerada y que tiene que ver efectivamente con la relación que tenemos más que con los méritos propios. En segundo lugar, quiero agradecer al Consello da Cultura Galega, al Centro de Documentación en Igualdad de Feminismos, a María Xosé Porteiro y también, por supuesto, a Carmen Cajide y a Paz Filgueira por haber tenido la extraordinaria amabilidad de haberme invitado a participar en estas jornadas que, por otra parte, son unas jornadas estupendas y prestigiosas, que no es cualquier cosa hablar en el Consello da Cultura Galega. Bueno, yo quiero hacer una reflexión sobre la prostitución es desde el siguiente punto de vista. La prostitución hasta hace relativamente poco tiempo, hasta hace 3 décadas, Era una institución que tenía muy poca relevancia desde el punto de vista económico, no tenía ningún impacto económico. A partir de que se instauran y se globalizan las políticas económicas neoliberales en casi todo el mundo, la prostitución, como otras muchas prácticas sociales y como otras muchas instituciones, va a cambiar su rostro, va a cambiar sus lógicas de funcionamiento y va a cambiar su propia existencia. Y esto es lo que ha ocurrido con la prostitución. La prostitución en el siglo XXI no es ese pequeño conjunto de negocios sin ningún tipo, artesanales, sin ningún tipo de impacto económico, sino que hoy en el siglo XXI la prostitución es algo bastante parecido a una multinacional con unos altísimos niveles de racionalidad, con unos enormes niveles también de eficacia, que está interconectado y que establece redes desde los países de origen en los cuales se captan a las mujeres para la prostitución hasta los países de destino, como son los países europeos, en los cuales esas mujeres son recibidas. Bueno, la palabra son recibidas no le hace justicia, pero desde luego sí tienen espacios para que puedan desarrollar esa actividad que demanda este negocio y que demandan también los varones que van a acceder a sus cuerpos, y sobre esto es sobre lo que quiero hablar. La primera cosa que me sorprendió cuando me puse a trabajar sobre prostitución es que la prostitución ha crecido de una forma completamente insólita. Y yo buscaba cuáles eran las respuestas al crecimiento de la prostitución y encontré dos respuestas, y la respuesta a estas dos respuestas quiero que sea la primera parte de mi intervención, porque después, si me da tiempo, que no sé si me dará tiempo, quisiera hacer alguna reflexión sobre el abolicionismo y también, pero no creo que me dé tanto tiempo, que me voy a dar mucha prisa, y también me gustaría hacer alguna reflexión sobre esos sujetos invisibles que nunca aparecen y que, sin embargo, sobre ellos se asienta todo el sistema prostitucional, que son los demandantes de prostitución, que son los puteros. Pero todo si me da tiempo, si no, pues me quedo donde me quedo. La primera respuesta de por qué ha crecido tanto la prostitución y se ha convertido en esta realidad que es hoy, tiene que ver con la cultura. Y la segunda respuesta del crecimiento de la prostitución tiene que ver con la economía. ¿Qué es lo que tiene que ver con la cultura? Lo voy a abreviar para después hablar de esas otras cosas que me van a entretener también más y que creo yo que además hace falta hablar. Digo que voy a abreviar porque para que la prostitución haya sido capaz de construir hoy, en el siglo XXI, un relato tan poderoso como para que la prostitución esté normalizada, naturalizada y tenga los altos niveles de legitimación que tiene en algunos lugares, en algunos ámbitos de la sociedad, es porque hay unas estructuras culturales que hacen posible la legitimación de la prostitución. Esas estructuras culturales están ocupadas, sobre todas las cosas, por algo que a mí me parece que es muy importante, y es que en las últimas décadas, a partir sobre todo de los años 70-80, se ha creado una cultura de exaltación de la sexualidad. Esta cultura de exaltación de la sexualidad hay que buscarla, por supuesto, en mayo del 68 y en esa nueva izquierda que colocó la libertad sexual en el contexto de su propia agenda política. Esta libertad sexual, esta idea de libertad sexual, ha permeado a muchos sectores de la izquierda actual y ha permeado exactamente a esos sectores de la izquierda y a otros colectivos, a otros movimientos sociales que son progresistas en otro sentido, en otras direcciones, pero no en esto, lo ha permeado hasta tal extremo que haya sectores de la izquierda que sostengan que la prostitución en realidad no es una institución fundacional del patriarcado, ni tampoco es una institución capitalista, sino que en realidad es el resultado de un acto de libertad individual por parte de las mujeres que están en prostitución. Por eso siempre me gusta hablar de esta idea de libertad sexual que se fue gestando a lo largo de la revolución sexual y que fue asumida por sectores políticos progresistas. El asunto es que esta nueva izquierda consideraba que no era suficiente con hacer cambios que tuviesen que ver con lo que podríamos denominar el imaginario de la redistribución, sino que se necesitaban hacer cambios culturales. Dentro de estos cambios culturales es donde la nueva izquierda entendió que tenía que ocupar un lugar muy significativo la libertad sexual. Esto en realidad es importante porque lo que significó fue que a partir de ese momento a las mujeres se les atribuyó una sobrecarga o se les asignó una sobrecarga de sexualidad y a partir de ese momento, no es una casualidad, por supuesto, que el feminismo radical de los años 70 hiciese una crítica extraordinariamente inteligente y enormemente incisiva precisamente a esta revolución sexual que había sido pensada por los varones y destinada también al consumo de los varones, al consumo ideológico y al consumo cultural de los varones. Esa asignación de sobrecarga de sexualidad a las mujeres tuvo como resultado el inicio de unos procesos extraordinariamente intensos de sexualización de las mujeres. Y yo quería poneros algunos ejemplos que pongo siempre porque quizá son complementarios, pero al mismo tiempo que son complementarios también son progresivos, porque los procesos de hipersexualización de las mujeres sabemos cuándo han comenzado, pero no sabemos cuándo van a terminar, por la sencilla razón de que lo único que hacen es crecer en direcciones que son distintas. El primer proceso de sexualización de las mujeres, naturalmente, comienza en el mismo instante en el que se crea este sistema de dominio que las feministas hemos conceptualizado con el término de patriarcado. El patriarcado está edificado, naturalmente, no podía ser de otra manera, sobre la definición de lo femenino o la definición de las mujeres como seres sexuales. Pero una cosa es sexualizar a los oprimidos, que es una lógica que funciona para todos los grupos de opresión y que siempre forma parte de la heterodesignación de los grupos dominantes. Una cosa es sexualizar a los grupos oprimidos y otra cosa es sobresexualizar a algunos otros sectores de población, como en este caso es al genérico de las mujeres. ¿Dónde podemos observar estos procesos de sexualización? Desde luego, lo podemos ver en la moda, lo podemos ver en el canon de belleza, en ese canon de belleza imposible al que ninguna mujer nos podemos acercar, por otra parte, lo podemos ver en ese canon de belleza que nos exige una talla 38 sobre la cual las feministas ya nos hemos pronunciado, por otra parte, muchísimas veces en las manifestaciones a las que vamos. Se puede observar, por supuesto, en toda la industria de la cirugía plástica, de la cirugía estética, que es una propuesta de reconstruir nuestros cuerpos tal y como piden, pide ese canon que desde luego no ha sido propuesto por las mujeres, sino que ha sido propuesto por los sectores más duros del sistema de poder patriarcal. Lo podemos ver, por supuesto, en la publicidad. A mí siempre me gusta muchísimo decir que la publicidad sexualiza a las mujeres, pero que la publicidad a partir de noviembre y diciembre no sexualiza a las mujeres, sino que las sobresexualiza, sobre todo en los anuncios de las colonias, donde las mujeres somos definidas como seres radicalmente sexuales. Y la característica que tiene, bueno, donde por supuesto culmina este proceso de sexualización de las mujeres es en la pornografía. Yo ahora estoy trabajando sobre pornografía y se ha abierto un mundo completamente nuevo en términos de llegar a comprender, ahora es cuando estoy verdaderamente comprendiendo lo que significa la sexualización de las mujeres, la sexualización de lo femenino y los efectos simbólicos que tiene sobre cómo se construyen nuestras chicas, nuestras adolescentes, cómo son modelos extraordinariamente potentes que actúan como un espejo, que actúan como un imán para nuestras chicas, para nuestras adolescentes, para las mujeres en general. Porque los procesos de sexualización tienen una característica, y es que hasta hace 25 años aproximadamente, o 20 años, la sexualización era una propuesta a la conciencia de un sector de las mujeres. Pero ahora la sexualización ya no tiene límites para las mujeres. Ahora baja para abajo, se sexualiza a las niñas y sube para arriba y también se sexualiza a las mujeres que tienen mayor edad. Por supuesto que los procesos de sexualización o de hipersexualización no se podrían explicar solos ni habrían tenido la fuerza y la potencia que tienen si no se hubiesen encarnado en unos negocios, si no hubiesen constituido auténticos nichos de mercado que lo que hacen es estimular, ensanchar y fortalecer estos procesos de sexualización. Antes iba a decir otra cosa, pero se me ha olvidado, que ya esto me pasa muchísimo, que tengo una idea y luego me cuesta muchísimo volver otra vez a recuperarla. Pero bueno, tenía, en todo caso, tenía que ver con la bueno, ya me acaba de venir, tenía que ver con la sexualización, con una idea que me parece que es fundamental, y es la siguiente. A todos los colectivos oprimidos se les sexualiza. Cuando pensamos a los latinos que viven en Estados Unidos, o cuando pensamos en el famosísimo culo de Antonio Banderas, eso no es una casualidad, es que los latinos en Estados Unidos tienen una posición de falta de respeto social, de inferioridad y de ocupar las partes de abajo de la pirámide social. Por lo tanto, hay que sexualizarles, no solamente a ellos, por supuesto, este es un ejemplo más, también a las mujeres. Pero cuando se sexualiza a un grupo, o en el caso de las mujeres, cuando se sexualiza a un genérico, se está enviando el mensaje de que ese genérico carece de individuación, de que ese genérico carece de subjetividad. Utilizaré palabras de Celia Amorós para decir que las mujeres en la prostitución y las mujeres en la pornografía, y también podríamos decir que las mujeres en general, somos concebidas, somos representadas por el sistema patriarcal como las idénticas, es decir, como quien carece de individuación y quien carece de individuación es quien no tiene poder, de modo que hay una extraordinaria relación entre la sexualización y la falta de poder. Por eso me parece que es un grandísimo peligro y me produce una grandísima inquietud estos procesos de hipersexualización de las mujeres y también de las niñas por todo lo que anuncian, por todas las consecuencias simbólicas pero también materiales que tienen. Bueno, el asunto es que esta cultura de la hipersexualización está funcionando como un caldo de cultivo en la creación de lo que Sheila Jeffreys denomina la cultura de la prostitución. Para decirlo de otra manera completamente distinta, lo que quiero señalar es que si hoy la prostitución tiene los niveles de tolerancia tan altos que tiene, si hoy la prostitución alcanza los niveles de legitimidad social que tiene, es porque la ideología de la sexualización de las mujeres ha hecho posible que se introduzca, se incruste en todas las grietas de las estructuras culturales y se llegue a normalizar la idea de que las mujeres somos definidas como pura sexualidad. La prostitución se apoya en la idea de que las mujeres somos solo y exclusivamente o fundamentalmente seres sexuales. Y lo mismo ocurre también con la pornografía. La pornografía no es solamente, no cumple solamente esa función que aparentemente tiene, que es la de excitar a los varones que lo ven, también algunas mujeres. Quien ve pornografía, las 2/3 partes de quien ve pornografía son hombres, una tercera parte son mujeres, pero esto es un elemento irrelevante desde el punto de vista del análisis feminista. Lo relevante es que la pornografía y la prostitución en realidad tienen un discurso sobre cómo tenemos que ser las mujeres. Tiene un discurso de qué es lo femenino. En cada momento histórico, cuando hay cambios sociales muy intensos, cuando hay cambios económicos, diría Celia Amorós, cuando hay relevos en las élites patriarcales, la sociedad, en esos momentos de cambio social, se hace una pregunta, y la pregunta es: ¿qué son las mujeres? Mejor dicho, ¿qué deben ser las mujeres? Porque el sistema patriarcal tiene una extraordinaria habilidad para mezclar el ser con el deber ser. Y nunca sabemos si somos o si en realidad quieren que seamos así. Bueno, las feministas lo sabemos, pero el asunto no es que lo sepamos las feministas, el asunto es que esto actúa como un discurso que se convierte en un deber ser para todas las mujeres y de una manera muy particular para las adolescentes y las chicas jóvenes. Bueno, pues la prostitución y la pornografía están hablando a la conciencia de nuestra época y nos están diciendo cómo tenemos que ser. Y tenemos que ser las idénticas, tenemos que ser fundamentalmente personas que construimos nuestra identidad alrededor del atractivo sexual. Y eso significa que a más sexualidad, menos racionalidad. Y cuanta menos racionalidad hay, entonces hay mucho menos poder. Bueno, en definitiva, y para concluir este apartado, yo lo que quería deciros en realidad es que la sexualización de las mujeres es un elemento fundamental para crear un caldo de cultivo ideológico y cultural que normalice, naturalice y legitime la prostitución. Bueno, pues si hoy la prostitución ha alcanzado estos niveles de legitimidad es porque la sociedad entera ha asumido que lo femenino está inevitablemente ligado y vinculado a la sexualización. La segunda respuesta de por qué ha crecido la prostitución tiene que ver, por supuesto, con la economía, y no podría ser de otra manera. Cuando las políticas económicas neoliberales comienzan a hacer su aparición, y sabéis que hicieron su aparición en Chile con el golpe de Estado de Pinochet, que ese fue en realidad el primer lugar en el que se aplicaron, y por eso a mí no me ha extrañado nada estas movilizaciones sociales tan intensas que ha habido en Chile. Las políticas económicas neoliberales tienen una propuesta, y la propuesta es ensanchar el mercado todo lo que sea posible y reducir el Estado todo lo que sea posible. Que dicho de otra manera distinta, la propuesta del neoliberalismo es acabar con el imaginario de la redistribución en la medida de lo posible. Bueno, pues cuando comienzan a aplicarse, bueno, pero esto no lo he dicho por decir, por explicar más. Esto en realidad lo he dicho por una razón, porque no se puede entender la prostitución, ni tampoco se puede entender la propuesta que tenemos las abolicionistas sobre la prostitución si no somos capaces de comprender que la lógica del sistema del capitalismo neoliberal es una lógica de ensanchar el mercado. Y dentro de ese ensanchamiento del mercado ocupan un lugar fundamental los cuerpos y la sexualidad de las mujeres. Y la pregunta fuerte que nos hacemos quienes reflexionamos sobre la prostitución es si los cuerpos de las mujeres deben ser considerados una mercancía y deben ser vendidos en el mercado en la misma medida que se venden otros objetos, o si los cuerpos de las mujeres y de los hombres, los cuerpos en general, son sagrados y son, como diría Rita Segato, la última frontera de soberanía que tenemos los seres humanos después de tantas explotaciones, opresiones y faltas de respeto social como estamos soportando desde que nacemos hasta que nos morimos. Las políticas económicas neoliberales, cuando comienzan a implantarse, nos vamos a encontrar con una realidad, y la realidad es que va a haber una parte muy sustancial del mundo que no va a poder engancharse a la economía global porque no tiene un aparato productivo que les permita hacer ese enganche. Van a ser estos países, y más que estos países, van a ser los empresariados locales y las burguesías nacionales de estos países los que entiendan y los que vean como una oportunidad para reconstruir sus empresas y para poder engancharse a la economía global, van a ver las economías ilícitas como una oportunidad. Y aquí es donde tiene y adquiere completo sentido la prostitución, y más que la prostitución, lo que yo creo que tenemos ya que conceptualizar como la industria de la explotación sexual. Al principio hablábamos de prostitución, pero dice Celia Amorós que en feminismo conceptualizar es politizar, y la obligación que tenemos las feministas no es explicar solamente la realidad, sino acuñar conceptos que la politicen. Bueno, eso hizo el marxismo, eso hacen todos los pensamientos críticos. Hace ya varios años, Sheila Jeffreys, una de las grandes teóricas del abolicionismo de la prostitución, pero sobre todo y también una gran experta en prostitución, comprendió que la prostitución solamente podía ser entendida si era analizada en el marco de la economía política. Y también comprendió que no se puede hablar solamente de prostitución porque hay otras realidades sociales alrededor de la prostitución, que es el corazón de este negocio al que ella denominó industria del sexo. Y yo siempre asumí el concepto de industria del sexo, pero yo creo que tenemos que dar una nueva vuelta de tuerca y yo creo que tenemos que politizar aún más lo que significa esto. Y yo creo que a mí me parece, digamos, más rentable desde el punto de vista político hablar de industria de la explotación sexual, pero también de turismo de explotación sexual, porque parece que la industria del sexo parece que es un poco más neutra. Ahí podría entrar los preservativos, ahí podrían entrar, digamos, otras cosas. No, pero cuando hablamos de prostitución no estamos hablando de cosas neutras. Cuando hablamos de prostitución estamos hablando de mercantilizar los cuerpos de las mujeres, estamos hablando de convertir a las mujeres en un objeto de consumo y en un objeto de producción. Y esto ya es algo más, ¿no? Esto es un paso más. Por eso yo propondría que utilizásemos conceptos que politizasen en mucha mayor medida el significado que tiene la prostitución, no solamente para las mujeres que están en prostitución, sino para todas las mujeres. Porque la prostitución no es solamente ese negocio del que se lucran muchos, incluso aquellos que nada tienen que ver con la prostitución, y la prostitución no son solamente las mujeres que están en prostitución y que son usadas sexualmente por varones distintos, sino que la prostitución tiene unos enormes efectos en términos culturales y en términos simbólicos sobre cómo tenemos que ser las mujeres, cómo nos tenemos que comportar y cómo tenemos que establecer las relaciones con los varones. Y este es uno de los motivos fundamentales por los cuales la prostitución se ha metido en la agenda política feminista de la cuarta ola, porque hemos comprendido que no es un fenómeno colateral o un fenómeno minoritario, sino que la prostitución se ha convertido en una industria global, pero también se ha convertido en una propuesta cultural, patriarcal, por decirlo de esta manera, para todas las mujeres y que va a tener efectos sobre todas las mujeres. Para continuar con el hilo de las políticas económicas neoliberales, los países que no tienen la posibilidad de engancharse o de integrarse en la economía global, van a encontrar en las economías ilícitas una oportunidad. Dentro de las economías ilícitas, que son muchas y muy variadas, y en las cuales Galicia tiene una grandísima experiencia, por otra parte, de economías ilícitas, primero con el contrabando de tabaco y después con el narcotráfico, por cierto, circuitos que son los mismos por los que transitan las mujeres para la explotación sexual, porque cuando se hace el circuito para una economía ilícita, ese circuito sirve para todas las economías ilícitas, y en fin, llamarlo economía ilícita yo creo que es hasta un poco flojo, ¿no? Podríamos llamarlo, en fin, en este caso, la economía de la explotación sexual o la industria de la explotación sexual. Bueno, estos países van a construir lo que Saskia Sassen llama circuitos semi-institucionalizados por los que serán exportadas las mujeres para la explotación sexual. Siempre pongo dos ejemplos, pero hoy voy a poner uno de lo que es un circuito. En Filipinas se legalizaron, cuando estaba el dictador Marcos, se legalizaron agencias de matrimonio por poderes. Por supuesto que las agencias de matrimonio por poderes no eran tal, sino que eran operaciones muy sofisticadas de ingeniería migratoria para que Filipinas pudiese exportar a mujeres para el trabajo doméstico y para la prostitución, sobre todo a Japón y a Estados Unidos. No solo, pero sí fundamentalmente, para que no tuviesen ningún problema para entrar en esos países. El circuito semi-institucionalizado, por tanto, es una red mafiosa en la que la mayor parte del circuito permanece subterráneo, en el que una pequeña parte, solamente una pequeña parte, es legal. Sobre todo es legal aquella parte que tiene que ver con blanquear el dinero que se obtiene ilegalmente con los cuerpos de las mujeres. Porque las mujeres en prostitución tienen la siguiente característica: los costes de las mujeres son extraordinariamente bajos y los beneficios son enormemente altos. Es por eso que se dejó de exportar a mujeres para el servicio doméstico y se comenzó a ampliar mucho más a la exportación de mujeres para la explotación sexual. Bueno, con esto lo que quiero decir es algo muy claro. Para muchos países del mundo, para Tailandia, para Camboya, para Rumanía, para Nigeria, para México, para Colombia, la prostitución, esta economía ilícita, no digo yo que no, otras también, puede ser en algunos casos, la prostitución, la industria de la explotación sexual es en realidad una estrategia de desarrollo. Por eso el Fondo Monetario Internacional y el Banco Mundial, cuando dan préstamos de ayuda estructural o cuando imponen a los países a los que van a hacer un préstamo de ayuda estructural programas de ajuste estructural, les piden que creen una industria del ocio y del entretenimiento, que es prostitución de niñas y de mujeres, por una parte, y juego y casinos por otra parte. Y quiero hacer un inciso, porque en realidad la prostitución es una realidad muy desconocida para muchísima gente. Y es lógico. Este tipo de realidades es muy conveniente que estén encapsuladas, es muy conveniente que estén completamente aisladas para que la gente no sepa lo que ocurre ahí dentro de esos burdeles o de esos pisos que tan inteligentemente, por otra parte, Amelia Tiganus define como auténticos campos de concentración. Bueno, digo que es una estrategia de desarrollo, pero sobre todo lo que quiero decir es que el Banco Mundial y el Fondo Monetario Internacional alientan la creación de la prostitución, de la industria de la explotación sexual, para que los países a los que les han hecho esos préstamos de ayuda estructural puedan devolver antes la deuda. Y cuando digo que son prostitución de niñas y mujeres, quizá os parezca que es una exageración, pero quiero deciros que la edad media de entrada en la prostitución, la edad media global, es de 13 años. Y como muy bien sabemos todo el mundo, la media significa que hay gente por arriba, pero que también hay edades por abajo. De modo que para que la edad media sea de 13 años, tenemos que saber que hay muchas niñas que están en prostitución y que son vendidas. Y esto no es, digamos, algo, no es una exageración, sino es una dolorosísima verdad que en países, en lugares como Colombia o como Birmania, bueno, en el sur de Colombia, en Birmania, en Camboya, en Tailandia, son vendidas las virginidades de las niñas por otra parte, por muy poco dinero. Bueno, el asunto es que sin el capitalismo neoliberal no hubiese sido posible que la prostitución se hubiese convertido en ese gran negocio global que es hoy y que sirve como estrategia de desarrollo para muchos países y que además es fundamental para los procesos de acumulación capitalista. Para decirlo de otra manera, el capitalismo neoliberal del siglo XXI necesita de las economías ilícitas o de las economías criminales para globalizar la economía, pero también para construir una cultura global de la mercantilización de las mujeres. ¿Aún tengo algo de tiempo? ¿No? Sí, bueno, mellor, temos que deixar pa coloquio, un pouco. Unos minutos para poder cerrarlo así bien. Pero, sí, 10 minutos. 10 minutos. 10 minutos. Bueno, pues entonces no voy a hablar de puteros, aunque no será... 10 minutos y después puede entrar en eco. Seguro que... Bueno, después, entonces. Yo quería ahora contaros otra cosa. Quería contaros sobre todo algo que es importante, yo creo, en relación a lo que está ocurriendo con los ciclos de conferencias sobre trabajo sexual que se están celebrando en 20 universidades españolas. Y quería utilizar este asunto para poner de manifiesto que hasta hace realmente una década en España, en la Universidad Española más bien, no habíamos tenido la fuerza para construir un marco interpretativo crítico sobre la prostitución. Lo único que había en las universidades españolas, sobre todo en las facultades de Derecho y particularmente en los departamentos de Derecho Penal, lo que había es unos análisis sobre la prostitución en el sentido de que la prostitución debía de ser reglamentada y que la prostitución era un trabajo como otro cualquiera. Hace aproximadamente una década, quizá más o menos, hemos comenzado algunas profesoras contra viento y marea. Cuando digo esto siempre me da la impresión como que es una especie como de ataque de narcisista, ¿no? Pero sin embargo es completamente cierto que contra viento y marea, que quiere decir que sin financiación y solamente con nuestros codos y utilizando nuestros ratos que no son de docencia, hemos ido construyendo, hemos ido creando un marco interpretativo crítico sobre la prostitución. Y sobre este marco interpretativo quería deciros solamente dos o tres cosas. La primera es que el abolicionismo de la prostitución o la perspectiva crítico-abolicionista de la prostitución se inscribe en el marco de los pensamientos críticos, porque los pensamientos críticos tienen un objetivo, y el objetivo es recuperar y traer al centro aquello que históricamente ha estado marginado o aquello que históricamente ha estado subteorizado, es decir, aquello que no se veía, que interesadamente no se quería que se viese. Bueno, pues crear un marco teórico crítico abolicionista significa hacer esta operación. Significa, por ejemplo, desplazar el foco de las mujeres que están en prostitución a los puteros, o significa poner el foco sobre una industria que indudablemente es una industria criminal. Bueno, esta es la teoría, esta es la labor o el objetivo que tienen los pensamientos críticos, y eso es lo que estamos haciendo quienes estamos trabajando en la academia sobre prostitución desde una perspectiva crítica. ¿Qué es lo que hemos descubierto o qué es lo que hemos hecho en este marco interpretativo? Lo primero, y que me parece que es fundamental, es hacer una distinción analítica, pero también política, entre lo que es la prostitución como una institución y lo que son las mujeres prostituidas. Quienes tenemos una posición crítica consideramos que la prostitución como institución debe ser abolida, debe desaparecer, deben hacerse políticas que la erosionen hasta que sencillamente ningún hombre tenga en la cabeza la posibilidad de poder usar los cuerpos de las mujeres en un mercado. Las abolicionistas pensamos que las mujeres que están en prostitución tienen que tener toda nuestra solidaridad, que no puede haber ningún tipo de política ni que las estigmatice, ni que las persiga, ni que las multe, ni que las criminalice. Eso me parece que es enormemente importante. Para las mujeres que están en prostitución, lo que queremos son políticas públicas. Lo que queremos es que las mujeres que están en prostitución encuentren canales que las puedan llevar a hacer la vida o a tener la vida que ellas quieren tener. No es cierto este estereotipo que nos atribuyen a las abolicionistas de que queremos rescatar a las mujeres. Ese es un lenguaje que utilizaba, por cierto, los reformadores del siglo XIX. Nosotras no estamos ahí. Lo que quienes trabajamos en la perspectiva crítico-abolicionista militamos en las filas de los pensamientos críticos y no pensamos en asistencialismos, pensamos en políticas públicas y pensamos en que las mujeres que están en prostitución necesitan reconocimiento conceptual y no puede haber reconocimiento conceptual si no hay redistribución y no hay políticas públicas. La segunda cosa, y voy a terminar muy pronto, es que no se puede entender la prostitución y el crecimiento de la prostitución si no es en la intersección de tres sistemas de poder. El patriarcal, por supuesto, el capitalista neoliberal, pero también un sistema cultural y racial que hace que cuando vemos a las mujeres que están en prostitución, casi todas vienen de países con altas tasas de pobreza, y este es otro dato que no podemos eludir. La mayor parte, y cuando digo la mayor parte, digo la mayoría aplastante de las mujeres y de las niñas que están en prostitución, salen de comunidades culturales que han sido inferiorizadas por Occidente, pero que también han sido inferiorizadas por las élites culturales, políticas y económicas de sus propios países. El último, dos cosas ya para terminar. Uno, es necesario, no sé si esta mañana Ana de Miguel habrá hablado sobre ello, pero es imprescindible que desactivemos ese argumento, que es el argumento de que la prostitución tiene que ser analizada a partir del principio de la libertad individual. Esto es fundamental por lo siguiente. Cuando las regulacionistas ven la prostitución, lo que ven son mujeres. Ven mujeres que realizan elecciones libres, libres dentro de lo que cabe, ¿no? Que realizan elecciones que son funcionales y que son racionales para sus propias biografías. De modo que las regulacionistas, cuando miran la prostitución, ven solamente a individuos. Pero quienes estamos en la izquierda y quienes Estamos en los pensamientos críticos, cuando miramos la prostitución, no vemos solamente individuos, vemos aquellas estructuras de poder que empujan a los individuos a tomar decisiones que muchas veces no quieren tomar. Y en esto es en lo que consisten los pensamientos críticos. Los pensamientos críticos identifican analítica y políticamente aquellas estructuras que obligan a los individuos a estar en lugares que no quieren estar y a tener proyectos, a tener vidas que no estaban dentro del proyecto de lo que querían hacer con su vida. De modo que el elemento fundamental de legitimación del capitalismo neoliberal, pero hoy también del sistema de poder patriarcal, es justificar la opresión con un argumento históricamente nuevo que nunca se había utilizado, y es con la idea de que la opresión existe, no existe si elegimos estar ahí. Y yo me pregunto que, bueno, en fin, me pregunto cosas que luego podemos decir ya. Ahora ya voy a, que luego podemos hablar en... Voy a terminar con algo que me gusta terminar siempre, porque yo creo que es sintomático de quiénes somos las abolicionistas. Las abolicionistas no somos en absoluto ese rostro o ese retrato que aparecen en los medios de comunicación muchísimas veces. Las abolicionistas tenemos la vista puesta en las mujeres que están en prostitución y lo que queremos es que esas vidas y esas biografías extraordinariamente dolorosas acaben. Por eso me gusta siempre utilizar el concepto de Saskia Sassen cuando ella dice que el capitalismo neoliberal no puede ser explicado con el antiguo concepto marxista de la explotación, y ella utiliza el concepto de expulsiones. Y dice que el capitalismo neoliberal expulsa a la gente, expulsan con incendios intencionados, expulsan de la Amazonia a los pueblos originarios, con hipotecas basura expulsan a la gente de sus casas que inmediatamente pasan a ser propiedad de los bancos, por poner un ejemplo. Yo creo que la prostitución en realidad es una de las grandes expulsiones del siglo XXI. Las mujeres que están en prostitución han sido expulsadas de sus sociedades, de sus comunidades, de sus entornos de vida, de sus familias. Por ser expulsadas, han sido expulsadas hasta de sus propias expectativas de vida. Pero ojo, esta es una expulsión diferente, porque el resto de las expulsiones deja a la gente en la cuneta, pero esta no. Esta es una expulsión que podemos fotografiar los burdeles donde ellas están destinadas a ir, y podemos fotografiar también los pisos. Sabemos dónde están los pisos, sabemos dónde están los burdeles. Bueno, yo creo, siempre digo que dentro de igual 20 o 30 años, cuando echemos la vista atrás, comprenderemos que la prostitución ha sido una de las grandes barbaries y esclavitudes del siglo XXI. Muchísimas gracias. Moitas gracias, Rosa. E agora temos 15 minutos para, bueno, pois algunha suxestión, pregunta ou o que consideredes. Por alí. Hola. Bueno, yo quería preguntar porque ha habido un revuelo muy grande con lo de las conferencias o las jornadas que se pretendían hacer sobre el trabajo sexual en Coruña, y la perspectiva que yo tengo es un poco sesgada. Y además de pedir una opinión, me gustaría saber si podías exponer un poco qué fue lo que pasó y cómo. Bueno, hay cosas que son muy objetivas y otras cosas que desde luego son reinterpretables. Pero yo creo que para poder entender lo que ocurrió en Coruña hace falta ver otras cosas. La primera, que el año pasado celebramos unas jornadas no sobre trabajo sexual, porque pensamos que una mamada no es un trabajo, hicimos unas jornadas sobre prostitución. Y además de hacer unas jornadas sobre prostitución, en la Facultad de Sociología, además, hay un máster en el que se habla de violencias machistas y se explica la prostitución. Hay una asignatura que yo imparto que se llama Sociología del Género, donde efectivamente se explica críticamente la prostitución, y yo creo que se ha ido generando, se ha ido gestando cierto malestar por parte de quienes estimaban que la prostitución No debe ser analizada desde esta perspectiva, y a partir de ahí se pensaron una alumna del máster que ella se autodefine como trabajadora sexual, pensó en hacer unas jornadas. En estas jornadas, que yo creo que eran aproximadamente como 10 personas, 8 personas eran, según la autodenominación, eran trabajadoras sexuales, pero yo creo que ahí no había solamente personas que trabajaban, no había solamente personas que estaban en la prostitución, sino que había personas que estaban vinculadas a lo que nosotras conceptualizamos como el lobby proxeneta. Por ejemplo, una de las personas que participaba en esas jornadas, en sus charlas habituales, suele invitar a la gente a que lo prueben, a que prueben la prostitución. Porque probar la prostitución, según explica ella, es erosionar el patriarcado, porque para los varones es una humillación que tengan que pagar por tener sexo, ¿no? Bueno, a mí desde luego, pero no fui yo, porque esto no ha sido algo que tenga que ver conmigo, por supuesto que yo estaba completamente de acuerdo, se fue formando un movimiento abolicionista. El movimiento abolicionista existía, pero se articuló en contra de la celebración de estas jornadas. Y fue un movimiento realmente muy poderoso, bajo mi punto de vista, en Galicia, pero también muy poderoso en otras muchas ciudades españolas. Y aquí quiero aprovechar para decir algo que yo creo que si no lo vemos, en los últimos años, a partir sobre todo de la cuarta ola feminista, se ha colocado la prostitución, la pornografía y los vientres de alquiler se han colocado en la agenda política feminista. La cuarta ola feminista se ha articulado alrededor de la crítica contra la violencia sexual, y hay quien tiene la pretensión de que el análisis de la violencia sexual separe donde comienza la prostitución y donde comienzan los vientres de alquiler. No es posible. Cuando se pone en funcionamiento una lógica analítica y una lógica política, una vez que se ha puesto, no separa donde un grupo de personas consideran que se pare. La realidad del asunto es que en muchísimas ciudades españolas se han hecho plataformas abolicionistas, frentes abolicionistas, asambleas abolicionistas, y estas jornadas han sido ese momento. Estas no jornadas, porque no se celebraron en la universidad, nos han puesto ante el espejo de la fuerza que está adquiriendo el movimiento abolicionista en el contexto del movimiento feminista en la sociedad española. Se movilizaron de una manera que yo estaba bien sorprendida, con unos niveles altísimos de articulación, con unos niveles muy fuertes de militancia política, y el resultado fue que no quedó más remedio que tener que suspenderlas. Esta fue la realidad. Pero también quiero decir otra cosa. Quienes somos abolicionistas no nos negamos al debate, porque si por algo se ha caracterizado históricamente el feminismo es por la argumentación intelectual. Quienes utilizan la fuerza o tienen otro tipo de argumentos, que ahora están con una buena representación, por cierto, en el Parlamento, son otros, no somos nosotras. Por lo tanto, nosotras no estamos en contra de los debates. Lo que pensamos es que con dinero público no se pueden financiar unas jornadas que hacen apología y exaltación de algo que vulnera los derechos humanos. Bien es verdad que pensamos también, bueno, pero yo esto lo digo retrospectivamente, porque todo fue tan rápido que a una no le daba tiempo ni de pensar, ¿no? Pero yo creo que de una forma bastante espontánea y natural también comprendimos que era un momento de fuerza, que era un momento, digamos, para medir las fuerzas que teníamos, que nos permitió estas jornadas ver cuál era la correlación de fuerzas, y lo que vimos fue que las pudimos, sencillamente, que las pudimos parar. Por supuesto que ha habido una respuesta, pero esta respuesta no tiene nada que ver con el movimiento abolicionista en el sentido siguiente. El movimiento abolicionista es un movimiento que se crea en la sociedad civil, en el contexto, en el marco del movimiento feminista, y es un movimiento que va desde abajo hasta arriba. Estas jornadas no han sido organizadas de abajo arriba, no tienen un movimiento detrás, tienen detrás un lobby. Y cuando digo un lobby no quiero decir solamente la industria, quiero decir que dentro de este lobby está ese 40% de hombres españoles que acuden a la prostitución y que son puteros y que defienden la prostitución porque estiman que acceder a los cuerpos y a la sexualidad de las mujeres es un derecho natural que no quieren perder. Entonces, yo soy optimista, no porque creo que este gobierno va a hacer una ley, que espero que la haga, no solamente por eso, sino porque esto no tiene retorno, no tiene marcha atrás. Cuando los movimientos surgen de abajo, se aumenta la conciencia crítica, y eso es lo que está ocurriendo. Ha aumentado la conciencia crítica y hemos colocado la prostitución en la agenda política. Esto era impensable solamente hace 5 o 6 años. Es que sobre este tema, las cosas que había escuchado yo eran visiones que no explicaban ni un cuarto. O sea, no se decía, bueno, de lo que yo he encontrado, no se decía quién organizaba las jornadas, no se decía por qué, no se decía qué había detrás. Entonces, al final, lo que generaba era un espacio de confusión en el que no se sabía muy bien qué había pasado y se llegaba a pensar que eran unas abolicionistas locas que habían evitado que se generara un espacio de debate en la universidad. Claro, desde esa posición al final tú acabas pensando, pero les estamos quitando la voz. Pero si ves todo lo que hay detrás, entonces dices, vale, ahora entiendo qué es lo que ha pasado. Bueno, gracias. A mí me parece insostenible las jornadas que se han convocado en 20 universidades españolas. Y me parece insostenible porque hacer de la defensa de la prostitución el emblema de la libertad de expresión dice muchísimo de quién está organizando estas jornadas. Sí, Elena. Hola. No iba a hablar otra vez porque llevo todo el día hablando, pero no me puedo resistir. A ver, me interesa muchísimo esto, era lo que estaba pensando todo el rato mientras te escuchaba, Rosa, que es un gusto escuchar lo que se te lee, lo escribes muy bien, pero lo explicas mejor todavía. Es una gozada. Que tenemos un asunto que abordar desde el feminismo y desde el abolicionismo que se relaciona directamente con la semántica y con el vaciado de los contenidos. Es sencillo ver que, por ejemplo, en el tema de la explotación de mujeres con fines reproductivos, ¿no? Es que ya no sé cómo llamarle, cómo darle una terminología que no me espante y que no me puedan vaciar, ¿no? Tenemos el discurso del homopatriarcado, sobre todo en este caso, defendiendo que las mujeres tenemos derecho a decidir sobre nuestros cuerpos, ¿no? Que es un poco también sí, la misma defensa de la libertad de elección y del derecho a decidir, que se esgrime y se argumenta y convence a una parte del feminismo, ¿no?, con respecto al regulacionismo, ¿no? Y es el discurso que llevamos oyendo pues muchísimo tiempo. Incluso antes de que dentro del feminismo nos atreviésemos a plantear este debate y a plantearlo en público, porque sabemos que estaba ahí latente hace tiempo y que no lo dejábamos salir, ¿no? Y estábamos a lo mejor atendiendo otras cosas porque sabíamos que podía generar una quiebra, una ruptura. Entonces, me parece que es urgente que empecemos a detectar, a anotar y a responder cada vez que el patriarcado y cada vez que el capitalismo usurpa nuestras palabras, las vacía de nuestros contenidos y las resignifica. Ahora estamos viendo cómo muchos eslóganes feministas aparecen en las camisetas, ¿no? Por una parte está genial, por otra parte es un problema según cómo se usen, qué camisetas y en qué modas, ¿no? Al poco vemos que esos eslóganes se utilizan incluso en nuestra contra, en mensajes, en contenidos, sobre todo de ficción y de ocio. Y vamos viéndolo y ¿qué hacemos? Vamos detrás y buscamos otra manera de significarlo, otra manera de expresarlo, a la que solo accedemos unas cuantas y que tardamos muchísimo tiempo en divulgar y en conseguir que llegue al gran grupo de pensamiento que en realidad representa ahora el pensamiento feminista, ¿no? Entonces, a lo mejor deberíamos plantearnos, y creo que esto para la cuestión del abolicionismo es prioritario, estrategias para evitar este vaciado y esta resignificación de nuestros mensajes y insistir en el uso de las terminologías y de las palabras que para nosotras definen y no permitir que nos los arrebaten. Nada más, era una reflexión. Aún así, quería decir dos cosas, si me permite, Carmen. Sí, tenemos dos cinco minutos. Minutitos. Sí. Una, acerca de la terminología, a mí me gustan dos terminologías. Una, vientres de alquiler, porque creo que pone al descubierto la brutalidad. Y la otra, digamos más técnico-académica, yo creo que es necesario hablar de explotación reproductiva, explotación sexual y explotación reproductiva, para que la gente reciba un término que te devuelve la imagen de lo que es, ¿no? Ahora, yo quería, de lo que has dicho, quería aprovechar algo que me gusta decirlo, además, muchas veces. El movimiento feminista no está dividido entre regulacionistas y abolicionistas. Bajo mi modesto punto de vista, que, en fin, ya sé yo que es muy cuestionable como otros, ¿no? Yo creo que si algo conozco bien es el movimiento feminista, porque yo no solamente estoy en la academia, sino que yo milito en el feminismo. Yo creo que a lo largo de toda la historia del feminismo, el abolicionismo ha estado presente. No ha estado presente como un discurso articulado. Mary Wollstonecraft en el siglo XVIII hablaba críticamente de la prostitución. En el siglo XIX, una reformadora social, Josephine Butler, ella sí que quería salvar a las mujeres que estaban en la prostitución, que querían salir de ese mundo tan brutal en el que estaban. Las mujeres sufragistas fueron abolicionistas. En el siglo XX, Simone de Beauvoir hizo de la prostitución el emblema peor, más radical de lo que es la explotación y de lo que es la subordinación de las mujeres. Ella lo colocaba en la prostitución. El feminismo radical, con Kate Millett, con Shulamit Firestone, es explícitamente crítico con la prostitución, y ahí ya comienza a gestarse con una claridad extraordinaria un discurso abolicionista. Por no hablar del feminismo cultural, que es el que sobreviene después del feminismo radical, donde todo el discurso es clarísimamente abolicionista. Y cuando pasamos ya de ese momento histórico, una gran parte de las feministas de la diferencia son abolicionistas. Las grandes feministas españolas son abolicionistas. Y esta fue exactamente una de las cosas que yo pude observar cuando ocurrió esto en Coruña, que quienes estaban en contra de que se suspendiesen las jornadas, escribían en Facebook: ya está bien de estas referentes, ¿no? De estas. Y yo al principio no lo supe interpretar, pero pasaron los días y comprendí que para quienes tienen una posición regulacionista es muy difícil construir un discurso que sea creíble con tan pocos argumentos y cuando todas las grandes voces del feminismo español tienen una posición abolicionista. Con esto lo que quiero decir es que la mayor parte del movimiento feminista es abolicionista. Puede ser abolicionista porque ha hecho de la prostitución un objetivo político preferente, o se puede ser abolicionista militando en otras causas, pero siendo abolicionista. Esto es la mayoría. Hay una pequeña parte del movimiento feminista que ha establecido una alianza teórica con la teoría queer y una alianza política con el movimiento LGTB, que defiende la regulación de la prostitución. Pero yo puedo aseguraros que esto es una minoría dentro del movimiento feminista, pero una minoría bastante significativa. De modo que el regulacionismo de la prostitución es un cuerpo extraño en el feminismo. Es una anomalía política dentro de la historia del feminismo y como tal anomalía no le concedo yo mucha vida. Bueno, igual me equivoco, que tampoco soy una gran analista, eso es verdad, pero... Bueno, vamos terminando, si non hai ningunha outra pregunta. Bueno, decir que, bueno, para a compañeira que preguntou sobre a xornada de Coruña, decir que, bueno, aquí hai presentes varias personas, varias persoas que estivemos movéndonos nese tema, que representamos a varias asociacións galegas, porque somos xente que temos unha posición crítica sobre a prostitución, que nos informamos ben do que había detrás e do que significaba esa xornada, e dende logo, bueno, pois fomos das que tamén, xunto con outras moitas, de Galicia, máis de toda España, que nos, bueno, tratamos de que esas xornadas non se celebraran. Na axenda feminista galega, que tamén estamos traballando sobre ela, que aquí hai varias representantes das asociacións das que forman parte deste traballo, pois dende logo vamos a ter moi presente tanto a prostitución como os vientres de alquiler. E como ben decía Rosa, non ten volta atrás, está clarísimo. Non a tiene. Pois nada, moitísimas gracias. E agora vai a Paz Filgueira dedicar 5 minutiños ás conclusións e xa rematamos. Bueno, sí, tan ben acompañada. Me tocou esta última intervención de conclusión, espero estar á altura, porque a conclusión é complicada. Intentarei sintetizar 5 minutos. Sintetizar estas ponencias multidisciplinares que me encantaron todas, non sabía definir cal me gustou máis, e por suposto a última, que o peche xa foi, non? Absolutamente impactante. Mira, agradecer sempre, bueno, a Marisa Porteiro, a organización do Consello da Cultura Galega, porque é a primeira vez que organizo unhas xornadas, é a terceira de violencia, sí. Terceira anualidade consecutiva, e nas anteriores, curiosamente, fun ponente, e é a primeira vez que organizo, pero sí que este eido público, institucional público, que realiza esta labor de visibilización e de formación, non? Acerca do que é igualdade, intentando ser críticos co que está establecido para poder mellorar, evidentemente, é unha oportunidade que non todas as institucións públicas están brindando, non? E como conclusión, en primer lugar, era para min moi evocador e moi interesante eso que expoñía Miguel Lorente, porque eu si lin esas estadísticas algunha vez dese campus universitario de Estados Unidos, que decía, vou recopilar, que se fixo unha experiencia similar nun campus universitario de Francia, con idéntica conclusión. Era moi peculiar e eso queda moi claro cal é o estereotipo sexual e cal é a cultura de violación. Porque todos os homes entrevistados no campus decían, preguntaban se ti podías realizar, podías ter un acceso carnal cunha muller que ti desexaras, entre que conoceras ou non coñeceras, acudindo á manipulación, á bebida alcohólica, etcétera, etcétera, e diría, o 52% dos homes recoñecían que sí, recoñecían. Outra cousa é que realmente sí o recoñecían, era unha enquisa anónima. E o 30%, que eso impactaba moito os que realizaban a enquisa, o 30% recoñecían que terían un acceso carnal utilizando a violencia, a intimidación e a forza física, se superan que non tería consecuencias legais. Eso era o máis impactante deso que anticipaba, non, Miguel Lorente. E desde todos os estereotipos e imaxinarios sociais que se impón un modelo estrito que debe ser unha relación sexual e que a violencia sexual se está estereotipando ao largo dos séculos, ata normalizar e perpetuala todos os estereotipos. Así se instala ancestralmente os patriarcados de coacción, con manifestacións especialmente a través das leis desiguais que chegan ata a actualidade, incluída unha pretendida e mantida constante superioridade moral do macho por riba da muller. A esto se pasa a consistir se consiste na lexitimación da desigualdade por medios de comunicación, por os poderes públicos, por todos os espacios televisivos, polas cancións, por eidos de ocio de todo tipo, incluindo además, como se destacou nunha das ponencias, a doble verdade a que os homes asumen actualmente. Se chega a asumir unha verdade de feminismo, de activismo, de vamos a colaborar porque temos amigas, que unha vertente interesante, e a outra doble verdade que na intimidade vamos a seguir reproducindo os mesmos estereotipos. Igualmente pasando, e non menos importante, a violencia simbólica na lenguaxe, tanto dos medios de comunicación, como na televisión vídeo, cancións, esa violencia simbólica da linguaxe que ademais fai un predominio simbólico sociolóxicamente que implícitamente leva consigo a superioridade do home sobre a muller en todas as manifestacións. Igualmente establecer, como se dixo, e se recalcou, que os medios de comunicación e tamén a televisión, que ten unha labor socializadora elevadísima, se perpetúa a posibilidade de que os menores podan acceder desde temprana edad a uns espacios televisivos que non teñen a capacidade crítica suficiente adquirida como para poder realizar unha visión crítica e constructiva de que eso non debe ser, como ben expuso unha das mesas. E os medios de comunicación, que son moi importantes axentes socializadores, como se fixo fincapé, non cabe dúbida de que tamén teñen moito que aprender. É dicir, todas as noticias que se realizan e vemos constantemente, eu son consciente porque me dedico a instruir moitos casos nos que se ven reflexados mediáticamente en xornais de televisión, si é certo que o que se destaca son condutas das señoras como potenciais causas do suceso, sin nunca poñer, como di o Convenio de Estambul, sin nunca poñer o tilde e a reivindicar quen é o suxecto activo. Hai que dirixirse aos homes, que son os suxectos activos de toda a maioría, 99% de todas as condutas delictivas. Un déficit dos medios de comunicación e tamén a veces dos poderes públicos que tamén debe ser erradicado. Hai que realizar unha labor constructiva hacia o futuro dirixida especialmente aos homes maiores e menores de edad. Igualmente, os medios de comunicación, que eu vexo constantemente, non só se dirixen ás condutas das mulleres que podían como causa posible, senón que incluso as dirixen hacia un concepto de sucesos moi lonxe do que necesitamos, non? Non é un suceso, senón que debería destacarse como unha situación estrutural a erradicar, pero nunca como un caso concreto nin aillado, porque nin é concreto, nin é aillado, nin é un suceso. Ou destacar información de familiares ou persoas coñecidas do entorno que non aportan nada á formación específica nin estrutural do sistema, porque carecen realmente de contido suficientemente técnico. E, por último, destacar como finalmente se pon como resumen que a muller se ve como un obxecto altamente sexualizado, non? Que iso implica sempre unha subordinación do home, non? Isto dicía unha famosa filósofa que decía: eles se quedaron co poder e nós nos deixaron amor para unha xestión responsable desde parámetros patriarcais, evidentemente, é dicir, eles se quedaron co superior, nos quedaron sempre por baixo e se perpetúa esa visión de forma constante. Estándares estancos que xa non responden á realidade que o feminismo, que a igualdade, que todos os parámetros nacionais e internacionais, instrumentos normativos, xa están diseñados para erradicala, pero moi lonxe de facelo. E destacar esa frase que relataba Rosa Cobo na súa impresionante ponencia, procedente de Celia Amorós, que estas mujeres son concebidas como idénticas, somos así concebidas sin individualización, é dicir, sin poder, porque que non se individualiza non é poder, é algo raso. E isto que tamén debemos intentar erradicar. Ahora sí, tamén se falou moitas veces de que, e eu avanzo que sí, coincido, non? Que necesitamos Non hai que lanzar un mensaxe destructivo nin negativo, porque se avanzou moitísimo en solo 2 décadas. Vale? Desde que entrou a Lei de Violencia e Protección Integral se avanzou moitísimo nas investigacións. Desde que temos unha sociedade de manada que nos gusta, non nos gusta, pero estamos avanzando porque o Supremo xa dou un toque de advertencia bastante estricto, incluso histórico, que é o que o feminismo necesitamos en este momento. Que se está falando de unha revisión do Código Penal en delitos de ámbito sexual para que sea máis acorde ca realidade social que as mulleres queremos. O activismo é algo importantísimo e o mensaxe ten que ser positivo. Se avanzou moitísimo en solo 2 décadas, especialmente na última, en todo tipo de investigacións. E ao que hai unha década se verbalizaba por compañeros meus ou fiscales cando eu realizaba unha exposición sobre violencia, hai unha década, actualmente poden pensalo, pero xa non é posible esa verbalización, o cal é un avance e un triunfo do activismo, do feminismo. E por último, se me dá tempo, porque fixen esta exposición dunha forma fugaz, sí, isto xa é colleita propia, é dicir, desde que a min se fun convidada a realizar, a intervir en estas xornadas tras ano e agora poder codirixilas e participar activamente na súa coordinación, si digo que a cuarta ola feminista para min solo ten unha finalidade estrictísima elemental, e oxalá todo o mundo, os poderes públicos e os legisladores, executivos e todos os poderes se concentrasen no mesmo, é dicir, hai que cambiar o contrato social, non nos van as finalidades, e dentro do contrato social que foi imposto por machos, filósofos século XVIII, Rousseau, bla, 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 uns máis coherentes, outros menos coherentes, sigue aí, non nos vale, señores, non nos vale, e nos diriximos a eles que son os que teñen o poder. Non nos vale, e dentro dese contrato social, o contrato sexual xa non sirve ás finalidades. Non sabemos en que se basa, nin que se sostenta o contrato sexual. Non nos vale, non nos interesa. Ou ten que ser... Que decir despois disto? Quédame agradecervos polo magnífico traballo realizado, pero tamén a todas as persoas que dedicachedes parte do voso tempo a compartir esta reflexión, estas reflexións que seguramente pois que van a seguir estando na axenda, e manifestarvos que estamos traballando na cuarta xornada sobre formas de violencia de xénero para o ano que vén, e que esta actividade pois sen dúbida se consolida, porque detectamos que hai, sí que hai unha resposta por parte da sociedade e hai un compromiso por parte do Centro de Documentación en Igualdade e Feminismos do Consello da Cultura. Grazas novamente, grazas á institución por deixarnos medios e facultades para facelo, e gracias ás cabezas que pensan, ás persoas que se mobilizan, a quen estades, co compromiso todo o día, cada unha desde o seu lugar, contribuindo a este avanzo civilizatorio no que estamos embarcadas e que algo iremos conseguindo. Moitas gracias e até sempre.